motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer, está a pedir volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Boa tarde novamente dende o Pazos Deportes de Lugo, Copa Galicia.
Galicia, Pazos Deportes de Lugo, segunda semifinal. A primeira gañou na Básquet Coruña por 4 puntos a Obradoiro, remontando. Saúdos novamente de quen lles fala, de quen narra esta segunda semifinal, igual que a primeira, Millán Gómez, cos comentarios de Edgar Paz. Primeiramente, comentar que non pudemos ter pospartido, retrasáronse un pouco as valoracións dos adestradores. Sí que esperamos ter de Club Ourense Baloncesto de Río Brogan ao remate desta segunda semifinal. Por suposto, agradecer sempre a amabilidade do Departamento de Comunicación do Mombus Obradoiro, que ofreceunos tanto adestrador como un xogador, e tamén, por suposto, a amabilidade sempre de Diego Epifanio, independentemente da estrategia comunicativa de Básquet Coruña. Edgar Paz, novamente, boa tarde. Que tal? Boa tarde, Millán. Que valoración, que análise previo faz desta segunda semifinal? Bueno, outra semifinal, primeira fe, ACB, lógicamente Río Brogan como favorito, por tamén ser o equipo que xoga na casa, ante o Club Ourense Baloncesto, pues que leva unha pretemporada no que nos últimos días tivo algúns problemas físicos. Nos partidos de Copa de España reservaron algún xogador, nunha Copa de España onde leva un récord 2-1, segundos de grupo, coinciden no mesmo grupo que Mombus Obradoiro. Esa derrota precisamente foi ante eles, e un Club Ourense Baloncesto que vende unha temporada onde sí que estivo pelexando play-off, pero sobre todo o seu rendimento fora de casa como visitante, incluso recibindo algunha que outra malleira na temporada pasada, afastouno dese objetivo de quedar entre os 9 primeiros e poder disputar a postemporada. Foron quen de renovar a moita da base de xogador nacional que tiñan o ano pasado, máis a continuidade tamén do xamaiquino Romero Gil. Eu creo que o nome propio deste verán do Club Ourense Baloncesto debe ser Moncho López, o regreso do que fora adestrador e seleccionador nacional a España 17 anos despois da súa última experiencia neste país, con Caja San Fernando, agora Betis Baloncesto, antes 2 temporadas no Río Brogan, 2004-2006. Escoitamos porque xa chegan as presentacións dos equipos. Presentado xa Club Ourense Baloncesto, agora é o turno do equipo anfitrión do Río Brogan. 14 Copas Galicia, o Club Ourense Baloncesto gañou 7. Presentado Río Brogan, 14 Copas Galicia, temporada pasada xogou a final, perdeu aquí na casa contra Obradoiro, previamente gañou en 2022 en Ourense, a 14ª ante Obradoiro. Club Ourense Baloncesto que gañou 7, entre outras xogou unha final aquí en Lugo, que perdeu contra Brogan en 2003, esta cuarta Copa Galicia en Lugo, 2003, 2014, 2023, a primeira gañada por Brogan, as dúas últimas polo Obradoiro. Neste partido, a piques de comezar, o ano pasado gañou Brogan 8-0, 3-6, nun partido no que o equipo, por aquel entón adestrado por Félix Alonso, tivo un porcentaxe moi baixo na liña de 3. Así a todo, como dicía Edgar, mantén varios xogadores da tempada pasada. Estamos aquí na canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto, Club Ourense Baloncesto, con 2 xogadores galegos na rotación: o escolta de Vilagarcía de Arousa, Martín Fernández Carballo, e o aleiro de Teo, o zurdo Santi Paz, os 2 xogadores formados, entre outros equipos, no Obradoiro. Lóxicamente hai un galego no Río Brogan, neste caso Eric Quintela, que está lesionado, 2 bases lesionados no Río Brogan, tanto Adam Somogyi, que só puido xogar o primeiro amigable en Foz, e tamén Eric Quintela, eses 2 bases lesionados. Polo tanto, o Río Brogan, que ten na listaxe, xa xogou os 2 partidos outro día en Cestarrías, en Pontevedra,
Peter Popovich, un xogador con moitísima experiencia, especialmente en Budućnost, con moitos partidos xogados en Euroliga, en Eurocup, pode competir, é un xogador en principio para adestrar e competir en amigables. O Brogan recupera en principio Aleksandar Aranitovic. Segunda semifinal da Copa Galicia, organizada pola Asociación Xuvenil Sagrado Corazón por segunda tempada consecutiva. Esta produción destas dúas semifinais é de RS Provideo, da empresa RS Provideo, que produce esta fantástica cobertura, esta fantástica despregadura das dúas semifinais da Copa Galicia. O Club Ourense Baloncesto, que, como decía Edgar, gañou os dous últimos partidos da Copa España, o último contra a Unión Esportiva Mataró. Perdeu 8-7, 8-3 o primeiro, a primeira xornada da Copa España. En Sar contra Obradoiro. Sí, un COP que por repasar as súas fichaxes a volta o conxunto das Burgas de Diogo Brito, tras o seu paso por Lleida, conseguir o ascenso a pasada temporada. Tamén outra fichaxe do baloncesto portugués, Rafa Lisboa, formado na canteira do Benfica, que Moncho López evidentemente conoce moi ben de estar adestrando e vivindo no país luso, que xa tivo unha primeira experiencia o ano pasado en Cantabria e que eu creo que vai ser un xogador tremendamente importante, e teño unha confianza en que vai ser unha temporada dun salto cualitativo e cuantitativo realmente bo. 8 puntos, 2,3 asistencias o ano pasado na antiga Lebouro, agora primeira fe, pero moi lastrado polo tiro de 3, a peor porcentaxe da súa carreira, con menos de 25%. Eu creo que con máis responsabilidade veremos unha mellor versión de Rafa Lisboa. Despois, as apostas, claro, Anon Moody e Ben Kriki, os dous rookies que chegan do baloncesto universitario e que están chamados a ser referentes, sobre todo en canto a anotación. Veremos a súa adaptación, non sempre sinxela, novo país, novos costumes, nova competición, novas normas, sempre moito traballo, non só no puramente baloncestístico. Falando do Río Brogan, totalmente remozado, apenas continúan Veljko Mrsic, Erik Quintela e Nakic e Jordan Sacco, pero xa chegara que a temporada empezada o ano pasado. Tiveron que mudar prácticamente toda a pel, creo que son ata 9 fichaxes, se non me corrixes, en verbas de Tito Díaz, en rodas de prensa de inicio de temporada, falaba que buscaba un Breogán que pudiera ter máis capacidade anotadora, máis ameaza. É certo, ano pasado o Río Breogán foi o peor equipo en porcentaxes de tiro de toda a Liga CB, tamén foi o peor ataque en canto a eficiencia ofensiva, e por aí veñen un pouco certas incorporacións, lóxicamente co foco en Charlie Moore, 17 puntos por partido, 17,4 e 5 asistencias, con 41% das triplas o ano pasado na Lega, en Pistoia. E Darren Hilliard, 11,4 puntos, 3,5 asistencias, un xogador con 150 partidos Euroleague, ambos os dous chamados a ser referentes ofensivos claros neste equipo de Veljko Mrsic, que ven de 2 partidos en Cestas Rías, repetindo esos problemas de porcentaxes, pero que eu creo que esta temporada debería ser algo máis anecdóticos. Un Brogan por debaixo dos 70 puntos non debería ser norma, porque ten moito máis talento neste equipo que o do ano pasado, baixo o meu punto de vista. O partido arbitrado por Carlos Cortés, David Sánchez e Guillermo Ríos. E vemos aí o Brogan estreando segunda equipación branca, que lembra o ascenso do 1999 ou tamén da tempada 94-95 na Liga CB. Sí, presentaban hoxe esta camisola. Sí, aparte, bueno, con eses recordos, para mí moi especial Edgar a primeira, a celeste, porque a 92-93 a primeira tempada no Pazo, a primeira que vexo como broganista, como lucense. Non coñecín o municipal vendo o Brogan, si lóxicamente o Ensino, Azcar Lugo, MB, etc. A tampada na que xogou Velimir Perasovic, por certo que foi adestrador en Baskonia de Darren Hilliard. Sí. O Brogan que sai con Charlie Moore, Aleksandar Aranitovic, Darren Hilliard precisamente, Toni Nakic, o internacional croata, e o pivote Jordan Sacco, que vai loitar nese primeiro balón con Ben Crick, que descansou na segunda xornada, o terceiro partido da Copa España contra a Unión Esportiva Mataró. Balón para Rafa Lisboa, aí está o xogador portugués, o xogador de Cantabria. Balón para Samu Rodríguez, que lanza e anota Samu Rodríguez. Boa lectura de Rafa Lisboa en situación de bloqueo directo, poñendo o balón dentro do lado donde pode chegar a axuda de Samu Rodríguez, especialistas en posición de 4 no tiro de 3, con el Ignacio Rosa, outra das fichaxes de Club Ourense Baloncesto, e a primeira que vai para dentro. Anotou aí o lagunero Samu Rodríguez.
E agora falla Jordan Saco. Falabas agora de Ignacio Rosa, o seu pai, Juan Rosa, xogou 2 tempadas no Brogan, ademais con precisamente esta camisola do Brogan, 96-98, lanza agora de 3, Club Ourense Baloncesto, rebote de Darun Giliar, o ex de Pinar Carsillaca, balón de Charlie Moore. Como pase. Que transición de Jordan Saco, fallou, rebote ofensivo de Alexander Ranitovic, finta, o lanzamento de 3, Darun Giliar, balón para Toni Nakic que lanza de 3, anota Toni Nakic, 3-3 no marcador. Sí, moi importante que comeza anotando, tivo problemas eu creo que ata de confianza, Sí. os partidos no encestarrías de pretemporada, dende a lesión, todavía lonxe do nivel que amosara esa primeira temporada no Río Brogan, e agora outra canasta de Rafa Lisboa, Xogadorazo. o que falamos, eu creo que vai a ter un crecemento exponencial esta temporada moi boa, e Jordan Saco agora moi ben xogando sen balón, xerando ángulo de pase dentro do lado contrario onde está a pelota, creo que aí pode ter máis problemas por tamaño e por capacidade física. 5-5 no marcador, ale asistencia. Outra. Pues son E todos os agora- puntos saídos das mans de Lisboa. Asistencia para a tripla que abría o partido. E agora E 4 4 puntos de xeito consecutivo do Internacional luso. O que tiven a oportunidade de ver no 2019 nun Europeo Sub-20 División B. Ele Nehemías Queta, o actual xogador da NBA, que ganou Portugal aquel Sub-20 en Matosiños. Sede habitual de campeonatos de Europa de formación, rebote ofensivo de Alexander Ranitovic que anota. En Matosiños precisamente tamén foi este último europeo sub-18 onde España gañou a prata cunha canteira do ensino con Inés Sotelo agora en Michigan State. E hai falta en defensa do Brogan. Sí, empurra Diogo Brito. 7-7 no marcador. Falta sobre Diogo Brito, xogador de Póvoa do Varzim. Segunda etapa en Club Ourense Baloncesto, xa xogou na 20-21. Falábame outro día na retransmisión en FED Televisión, David Navarro del compartiu equipo en Club Ourense Baloncesto 20-21. Aí está Rafa Lisboa, o bloqueo de Berencric, lanza Rafa Lisboa de 3, con confianza, falla, rebote que toca Santi Paz, balón a prol do Brogan. Está Rafa Lisboa, Diogo Brito, Santi Paz, Samu Rodríguez e Berencric. Santi Paz que pode xogar tanto 3 ou 4, outro día contra a Unión Esportiva Marataro, tamén xogando 4. E destacando un lanzamento de 3, finta precisamente de 3, Darun Giliar, balón para Charlie Moore que lanza de 3, tripla del 7 no marcador, moita anotación. Cambia no bloqueo directo a defensa de Club Ourense Baloncesto e Rafa Lisboa fai unha axuda moi longa para pechar máis a pintura, colapsar para evitar o balón interior e Moore totalmente liberado, castiga o que acabo de decir, 41,3% ano pasado na Lega Italiana da longa distancia o base norteamericano de Río Brogan. Perdeu o balón o Club Ourense Baloncesto, posición a prol do Brogan, aí está o xogador de Chicago, Charlie Moore, balón para Alexander Ranitovic, ox da Cibona, topa por dentro a Jordan Saco, sen apenas ángulo, a Peiques de anotar un canastón, rebote do galego Santi Paz. Un pouquiño de pulso nesas finalizacións que non son mates preto do aro, sí, porque volvían outra vez a castigar as situacións de cambio defensivo Río Brogan buscando a superioridade de Saco na pintura. Aí está Diogo Brito, balón para Berencric, o ala pivote zurdo, xirando sobre sí mesmo, facendo seu espacio, anotando unha canastra sensacional. Sí, aparte escribías ti sobre Berencric en la región, se non me equivoco. Tive que escribir sobre os dos rookies de Río Brogan. No, de Club Ourense Baloncesto. Perdón, de Club Ourense Baloncesto. Unha das cosas que decía que Berencric sempre vai a querer xogar e finalizar preto do aro sobre o ombreiro dereito para ter a súa man forte como obxectivo. Aí tema de scouting, lógicamente o mellor non tan conocido por Jordan Saco, e gañoulle esa partida nun contra un en poste baixo e agora tarda moito Rodríguez protagonismo na rotación, de Jordan Saco. na rotación defensiva e comete falta de ataque, falta de defensa ou contactar o xogador congolés que está, se anota os tiros libres, creo que destinado a ir ao banco porque Porque vai entrar Dragan Apic, que bueno, tamén pode Apic. xogar o 4, pero sí. sí, para min é un 5, probablemente 4.75. Brogan busque a situación de ao mellor xogar con dous interiores grandes en Fallou o certos primeiro, Jordan momentos, Saco. pero debería facer a rotación ao 5 e tal e como se está comportando nesta pretemporada con Ille e Onu con unha minutaxe bastante limitada. Eu creo que agora mesmo a rotación está clara con Eric Vila no 4 cando todo o perímetro do Brogan este recomposto con esos problemas físicos. Non temos que a ficha comentabas ao técnica, inicio. pero quizáis Ille Onu que Tivo problemas gastroenteritis sí, estes tivo días. febre onte, sí. Fixo a rolda de Sí, quecemento, está no banco vestido para xogar, semella que podería ter minutos. Fallou os dous Jordan Saco, así a todo 75%. A media tempada que xogou o ano pasado. Con que co confianza Río Brogan. está 7 Lisboa. puntos de Rafa Lisboa. Son 4 tiros de campo xa en apenas
4 minutos de partido, asumindo responsabilidade, agora ese 1 contra 1, deixaron yo aclarado no lado dereito da pista. 7 de 12, máis da mitad dos puntos do seu equipo. O ano pasado Club Ourense Baloncesto que anotou aquí só 36 puntos, hoxe xa leva un tercio 12, aí vai Charlie Moore, sí, penetrando 12-12 no marcador. Sí, outra vez situación defensiva donde tende a axudar un pouco máis Rafa Lisboa, quere recuperar, entra na finta, despois excelente Jordan Sajo, manténdose lado a Crique para que non puidera rotar nesa penetración. Lanza ben Crique, ten Sí. ese rango de tiro, anota 4 metros, 12-14. 4 metros e medio, esquinas curtas, zona da prolongación do tiro libre, son as zonas, as áreas onde pode anotar máis. E Belko Mersic eu creo que está enfadado por situacións de scouting individual defensivo. O troco de Jordan Sajo viña, eu creo que chamado pola situación de non saber sobre que man finaliza máis Crique, e despois este tiro outra vez sen puntear, dándolle todo ese espazo. O canadense, formado a cabalo entre Valparaíso e a Universidade de Iowa, pode anotar esos lanzamentos. 12-14, comeza ben o Club Ourense Baloncesto. E aí Cireu, se me permite esa broma, Edgar, que Belko Mersic é o adxetivo enfadado, prácticamente un vencello continuo. Sí, pola intensidade e o carácter que lle quere imprimir os con seus, todo agarimo, os seus dende a broma, equipos. evidentemente. Ademais é un tipo absolutamente sempre amable cos medios de comunicación. Belko Mersic, cuarta tempada no Breogán, chegou en xaneiro do 22. Procedente da selección croata, 12-14 no marcador, 5 minutos 18 segundos, aí vemos o tempo morto do Club Ourense Baloncesto, equipo estrado esta tempada por Moncho López, 18 anos despois volvendo a Galicia. Vemos aí a afeccionados do Breogán. O tempo morto de Club Ourense Baloncesto que gaña por 2, 12-14, segunda semifinal Copa Galicia, canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto. Sí, un Pazo ademais que presenta unha moi boa entrada para esta semifinal. Seguro que o domingo, en caso de que o Río Breogán se saquen de vencer este partido, aumentaría todavía máis o público, con tamén xente desplazada de Coruña, Santiago, Ourense. E afeccionados neutrais, que moitas Sí, veces sí. tamén nos esquecemos deles. A verdade é que Iso que hoxe, igual que o ano pasado, moi bo ambiente nesta Copa a Galicia. competencia do Caudal Fest, que coincide en datas. Balón de Aleksandar Anitovic, sube Charlie Moore a base, defendido por Rafa Lisboa, xa xogando en campo ofensivo. Balón de Toni Nakic, novamente Charlie Moore. Toni Nakic, o internacional croata, cara a Anitovic. DJ Charlie Moore coa man dereita, Anitovic onde se debe ubicar, bloqueo cego aí de Dragan Apic, balón para Toni Nakic, 4 segundos quedan no roxe de posesión, ataca a Toni Nakic, Sí. non anota, boa defensa, rebote ofensivo de Dragan Apic. Esas cousas son as que vai a ter Dragan Apic, moitos xogos en balón, capacidade de pegarse, de ser intenso, de non exixir que pase sempre polas súas mans a pelota. Ese balón solto, sin control, foi o máis rápido e o máis listo para apropiarse del. Un ataque de Río Breogán onde non obtiveron ningún tipo de vantaxe, acabaron xogando situación de bloqueo directo entre os dous homes grandes. Creo que intelixente a defensa de Cop, cambiando inmediatamente, ainda que Crique ten un chisco máis dificultades no desplazamento lateral. E Nakic sí que pudo chegar a Toaro, foi unhas condicións nun momento de reloxo moi apurado. Mágoa para eles que o rebote ofensivo, ese balón solto, fora capturado para outros dos balcánicos do Río Breogán, ex de Lokomotiv, ex de FMP Celegni, ex de Burgos, o ano pasado, xogando a VTB, o equipo ruso e despois tamén no Le Mans francés. Dragan Apic, que anotou os dous, 14-14 no marcador, 12 partidos na CB, 19-20 con San Pablo Burgos, cun 73,3% en tiros libres, destacando Dragan Apic nesta pretempada, tanto 5 como 4, xogando o Club Ourense Baloncesto, no que entrou Anen Moody, o escolta outro dos rookies que mencionaba noso comentarista Edgar Paz, pero o balón Diogo Brito. O balón se pasa unha man e antideportiva, de Diogo Brito. Lonxe do balón, Crique que agarra a Hilliard, que lle gañaba lóxicamente por velocidade nesa transición correndo os pequenos, cousas que ten que aprender tamén Crique a nivel de regulamento, porque ven de xestionar este tipo de accións defensivas de maneira distinta. Na NCA non se sancionan co mesmo castigo que no baloncesto europeo. Eu creo que o que está a falar Moncho López con el, tentarlle explicar esas situacións. Vai con este tiro libre de Darren Hilliard, que anota o tiro libre. Vai ter un segundo Darren Hilliard. Presentouse o 150 partidos en Euroliga, sí. 91 na NBA, internacional con Estados Unidos en 2017 na FIBA America Cup.
xogador de moito talento que creo que por primeira vez o mellor na súa carreira, tendo en conta incluso o baloncesto universitario, vai estar nunha temporada onde só vai disputar un partido a semana. Correcto. Que O ano pasado na BCL con Pinar Sacarsillaca xogando o play-in os 3 partidos contra Brogan. Que a súa calidade pode ser algo que a nivel físico lle beneficie. Correcto. En o que o Río Brogan pois poda ter aí aínda un rendemento máis importante do ex de Vilanova. Entrevistei no onte, comentáballe que seguramente unha das fichaxes con mellor trayectoria previa antes de chegar ao Río Brogan. Charlie Moore, balón para Alexander Anietovic que recibe lanza de 5 metros lateral, falla, rebote para Samu Rodríguez, MVP da xornada 18 da Levouro da tempada pasada. Non, Rafa Lisboa, Samu Rodríguez é o que recibe agora o Lagunero. Balón para Diogo Brito, movendo entre exteriores o Ourense Baloncesto. Tenta ser agresivo. Que son as dúas únicas faltas de Brogan, as dúas de Alexander Anietovic con problemas de faltas. Quizás tamén ven con esos problemas físicos, falta unha amiguiña de ritmo e de sensacións. Pode ser, aí tentaba perseguir esa situación que xogaba Club Ourense Baloncesto. Os colexiados interpretaron que agarrou, que impedía que Diogo Brito continuara no seu movimento, como agora Hilliard nesa situación de ese corte Iverson que se chama, ese corte por riba da liña de tiro libre, bloqueo moi duro de Romeo Gil, quizá ese corpo tan grande. Hilliard non sei se bateu con Breiro ou co Cóbado do xamaiquino, pero a falta é do home que está tendido no chan. Agardemos que non sexa nada importante, pode estar un chisco aturdido, está rezando ese todo golpe, a afección do Brogan na cabeza. Sí, se veía aturdido o norteamericano. Entra Jordan Davis. Falabas de pedigrí, que claro, Villanova, Detroit Pistons, San Antonio Spurs, Chesca, Bayer, Chesca, Baskonia, Maccabi Tel Aviv. Mira, onte na entrevista dicía eu que seguramente xogou en dous dos tres equipos, bueno, seguro, con máis partidos na Copa de Europa, na Euroliga, neste caso Maccabi e Chesca, o terceiro, lóxicamente, o Real Madrid. Jordan Davis, Dentro da pista. Dentro do baloncesto sub-20, xa estando el na NCAA, conseguiu ese pasaporte de Azerbaiyán. Co que xogou o 3x3 no europeo, perdendo contra Países Baixos como vixente campeón olímpico. Que ben está Rafa Lisboa, Moody a Pesquedos, tirador puro, non vai perdoar esa tripla liberada, pero outra é Rafa Lisboa, penetrar, balón dobrado, anotando e xerando puntos o base luso de Club Ourense Baloncesto. Se decía nesa retransmisión, eu particularmente teño moita fe, base que me gusta moito dentro desas categorías inferiores con Portugal. E agora, se falamos de talento, Charlie Moore tamén o ten. 18-17, un arriba Brogan. Anem Moody, o ex de Montana Grizzlies. O balón para Samu Rodríguez que lanza de 3, falla, rebote de Jordan Davis, internacional 3x3 con Azerbaiyán, europeo de Viena, xogou hai unhas semanas contra Países Baixos e contra Austria que gañou finalmente ese europeo. Balón de Toki Nakic. Estaba pisando, pero ben xogado porque Jordan Davis pisa pintura, atrae defensa, balón, canastra agora de Samu Rodríguez, que é un xogador moi físico, moi esbelto, digamos que é un... E sobre todo correu moi ben a pista, gañando o seu par nesa transición ofensiva, unha canastra de alta porcentaxe tras un magnífico pase moi preciso. Charlie Moore dividindo a zona, balón para Jordan Davis que non é a súa especialidade, pero lanza de 3, falla, rebote Samu Rodríguez. Magua porque outra tripla ben xestionada, ben creada, outra vez pisando pintura, balón. Outro día un de 24, Brogan. Sí, balón aberto contra Coruña. Para un tripla, eso de alta porcentaxe a Pesquedo sempre. Anem Moody de 3, curto, rebote Jordan Davis. Balón para Edin Atic, que entrou a pista internacional con Bosnia, ex de San Pablo Burgos. Aí está Edin Atic, o versátil xogador do Río Brogan. Balón para Toni Nakic, máis algo da liña de 3. Charlie Moore botando entre as pernas, defendido por Anem Moody. Facendo aí o intento de crossover, pero moi boa defensa de Anem Moody. Perde o balón o Río Brogan, non, será balón a prol dos lucenses. Sí, tocou Diogo Brito último, pero estivo moi ben Moody aguantando un contra un. É certo que o mellor a Charlie Moore faltoulle un poquinho de decisión, si penetrar, si elevarse co tiro tras bote, pero o norteamericano estivo ben aguantando a posición defensiva e quedaránlle 2,2 segundos no reloxo de posesión o equipo lucense. 2 segundos, 2 décimas, e vemos aí como están atendendo a Darun Hilliard no banquillo. Jordan Davis, airball, rebote Unai Mendicote, internacional español 3x3, aí están en Moody. Moito tamaño agora no cobre, esas posicións de 3, 4 e 5. Santi Paz está aí. Mendicote, Ignacio Rosa e Romero Gil.
Sí, a falta era sobre Ignacio Rosa, o fillo do ex-broganista Juan Rosa. Ignacio Rosa, que foi prata europea U20 2019 xunto ao xogador do Momusa Obradoiro, outro ala pivote como é o caso de Alex Galán. Aí está Nemudi de 3, falla, rebote, logo que colle Javi López Santana. O palmense perda, balón de Jordan Davis, un para 0 de Charlie Moore que anota 20-19, volve a estar Brogan por diante. Sí, a situación xerada a partir do sistema de banda que xogaba Cobb é boa, é unha boa acción, pero despois estiveron un pouco faltos de actividade no momento de balance defensivo. Contan dominar ese rebote, queda solto, e a partir de aí gaña esa transición, esa canastra sin oposición Charlie Moore. Aí está Javi López Santana, un dos xogadores que renovou con Club Ourense Baloncesto, lanza de 3 moi forzado, airball, rebote de Jordan Davis. Sí, acabar a posesión, balón. Non tocar ao aro, a tripla de Javi López, sobre todo a defensa de Río Brogan, últimos segundos de posesión, nesa situación de bloqueo directo, cambio inmediato, e ademais chegando a puntear a pitch. E aí entra Peter Popovich, o xogador que está reforzando os adestramentos e a pretempada os amigables do Río Brogan. Esas dúas lesións de Eric Quintela e Adamson Moggi. Sí, un xogador que sería un combo guard, o de alternar un ou dous, últimamente nas últimas temporadas indo máis ao dous. Moito mérito, outro día competindo o Benres o sábado, sen apenas adestramentos, só a sesión de tiro do Benres pola mañá. Aí está Unai Mendicoto de Portugaleta. Falta antideportiva, sí, falta é clara. Antideportiva clara de Jordan Davis. É clara por unha situación de que, aínda que non é o último, porque vemos a Popovich como último, el non quere defender, non fai ningún acto de defender, non vai a meter a man ao balón, non vai a ter unha posición defensiva para interrumpir co seu corpo o avance, sino que quere cortar a transición ca falta, que son antideportivas que eu creo que tardaron tempo en comezar a pitar, sí, e a incluir no regulamento, un regulamento que lembremos ten cambios na Liga, sí, CB esta temporada, en cuestión sobre todo referidas ao instant replay, para tentar agilizar un poquinho máis os partidos. Fallou o primeiro tiro libre Unai Mendicote, vai co segundo. Anota o segundo, conta esas novidades. Sí, situacións preguntaba yo precisamente a Tito outro día, a Tito Díaz, director deportivo de Brogan, por este tema. Sí, situacións de instant replay, de que agora para un acto de violencia, por exemplo, os adestradores non van a poder pedir o instant replay para a súa revisión, e que si poderán tamén outras das cousas despois de tempo morto, calquera nos dos últimos minutos de cuarto, elixir onde atacar, se en campo defensivo ou en campo ofensivo, onde sacar, mellor dito. Fallou a tripla Ignacio Rosa, rebote de Edin Atic, balón de Peter Popovich, Eric Vila, aí está o Gironi, balón para Edin Atic, que pongo balón cara dentro de Edin Atic, que marca os tempos, anota contra Tabua. Sí, a conexión Atic-Apic, un Apic que, como sempre, traballando sen balón previo á recepción, utilizando o seu corpo, axudando a ter un ángulo de pase para que ese balón interior sexa exitoso, e despois finalización sinxelas, non é un home de moitos recursos, pero traballar sin balón tamén pode servir como garantía de puntos o poste baixo. Agora triplazo de Moody, segundo para él. Prácticamente un 40% a tempada pasada en lanzamentos de 3 na NCAA. A falta de Javi López Santana, sí, teño por aquí os seus números, 16,8 puntos, 2,3 asistencias, o 39% dende a tripla, pero ollo, é que lanzando 6,2 por partido. Volumen alto para él, tirador puro, que veremos si no Cobb, según vai avanzando a temporada, tamén pode axudar como manexador secundario para non encasillarse tanto nesa función específica de especialista. Jordan Davis, queda un segundo, vai cara adentro. Taponazo. Vai a tapón de Romaro Gil, facendo valer os seus 2,18, os seus 2,40 de envergadura, remata o primeiro cuarto, gaña Club Ourense Baloncesto de 1, Río Brogan 22, Club Ourense Baloncesto 23, remata o primeiro cuarto, segunda semifinal, Copa Galicia. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de acordar. Déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Seguimos coa retransmisión na canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto, máis un Club Ourense Baloncesto, o equipo adestrado polo naronés Moncho López,
ex primeiro adestrador do Río Brogan 2004-2006, adestrando entre outros xogadores a Charlie Bell e a Pete Michael. Sí, de feito agora na prensa de Barcelona que chamaron en varios medios para falar de Justin Anderson, hai certas similitudes, tentan facer certas similitudes entre Justin Anderson e Pete Michael. Sí que teñen cousas en común, é certo que creo que Justin Anderson ten menos capacidade anotadora da que amosou Pete Michael na súa carreira, pero ese talento físico e talento atlético na posición de tres, zurdos, bueno, teñen aspectos en común no seu xogo, pero bueno, Pete Michael estamos a falar. É certo que aquí pues, sempre estaba o recordo un pouco difuminado porque foi unha temporada de descenso de Brogan, pero sin dúbida un dos mellores norteamericanos que pisou a ACB con diferencia, un xogador que agora está metido a xente, está no mundo de xente de xogadores de baloncesto. E que hai pouco visitou o Palau Blaugrana para ser homenaxeado polo Fútbol Club Barcelona, co que gañou a última Euroliga culé, a segunda en 2010 en París. Vai sacar Peter Popovich, xa se ofrece pretiño Jordan Davis, que o que recibe. Subindo balón defendido por Javi López Santana. Recibe Eric Vila, balón para Jordan Davis. Ahí está Eus de Murcia, ex de Manresa. Balón para Eric Vila. Peter Popovich, por dentro na pintura Edin Atic, o que recibe Edin. 3 segundos de Apic, o que falábamos. Na situación de bloqueo directo, cando continúa, despois quere selar na recuperación, neste caso era Kriki, para buscar o ángulo de pase dende lado contrario, pero agora estivo demasiado tempo, non saiu da pintura, Brogan volveu a atacar sobre penetración, pasa a esquina contraria, os colexiados. Aí está Benkrik, o zurdo, falla, rebote para Jordan Davis. O problema quizá estivo no pase, chisco abaixo, tivo que correxir a posición, a suspensión non foi todo limpa que debería, agora mal pase de Davis, boa actividade de mans. Peter Popovich consumida a metade da posesión, divida outra zona, vez actividade de mans da defensa do Mendicote. Balón para Jordan Davis, que vai cara adentro, e hai falta previa de Ignacio Rosa, e hai canastra de Jordan Davis, 24-23, tiro libre adicional de Jordan Davis. Sí, eu creo que esta defensa de Club Ourense Baloncesto é o exemplo do bo uso das mans defensivo e do mal uso das mans. Actividade que casi consigue o roubo tanto de Mendicote como de Moody nesas deflexions de balóns que tocan para que o pase non chegue ao destinatario, e despois un uso das mans, eu creo que por falta de esforzo defensivo, por non querer ter un desplazamento que poda dificultar a penetración que buscaba Jordan Davis no eixo da pintura de Río Brogan de Ignacio Rosa. Falta. Tiro libre adicional para Jordan Davis, 68,9% na súa carreira CB, lanza e anota 25-23. De volta a pista Rafael Lisboa, a rotación de Javi López no 1, ex de Gran Canaria, bastante positiva porque o Club Ourense Baloncesto non cedeu moito terreo no electrónico. Mais 2 Río Brogan, balón para Unai Mendicote, o ex do Círculo Gijón, Ayanen Moody, defendido por Illeon, o terceiro máximo anotador da pasada Bundesliga, e falta de Edin Atic. Sí, para min é clara, de feito incluso creo que ten a primeira pouco agarrado pola camisola na situación previa, esa situación de man a man para darle continuidade con indirecto, o mellor non estaba tan ben construída porque casi se quedaron sen espazo os homes de Moncho López, pero despois tentando pechar ca liña lateral a Moody, creo que Atic comete falta. Balón aí para Benkrik, defendido por Illeon, abre Karanen Moody, que finta de 3, vai cada 6 metros, abre cara Benkrik, que lanza, que canastra de Benkrik, 25-25, ten ese rango de tiro. Ese tiriño 3,5 metros, 4 metros, pode sacar moito proveito. En primeiros minutos tamén de Illeon en pista. Así é, do xogador de Cleveland. Sí, formado na Naya, que outra competición universitaria distinta a NCAA, normalmente de menor nivel, pero que as súas condicións físicas, ese tamaño, esa longitude de brazos, destacou moito como taponador, capacidade incluso para anotar triplas, dai a campus da G-League, onde tivo a súa primeira experiencia profesional. Tamén competiu na Summer League con Golden State Warriors, balón de Jordan Davis, que vai cara adentro, atopa Illeon unha pintura, 5 segundos quedan no relóxo de posesión, posteando aí con Benkrik, lanza, curto, rebote para... Non ten moitos recursos en poste, sempre sobre o ombreiro esquerdo, pero se ten que percutir, pelexar, intentar gañar espazo, además utilizar bote de aproximación, eso vai costar moito. E outra canasta de Benkrik, 25-27, 0-4 de parcial de Club Ourense Baloncesto. Curta,
na esquina, outra vez 4 metros, moitísima produción con ese tiro do canadense, é maravilloso. O Agora xesto de Jordan técnico Davis. individual de Davis, cos apoios para finalizar. 27-27 no marcador. Aí está xogando o Club Ourense Baloncesto. Rafa Lisboa, ex do Benfica, Ben Crick, corte cara dentro, Aí Emil viene la Cote, boas mans de Mitar Popovic, balón para Ignacio Rosa, 8 segundos de posesión, balón de Anem Moody. Aí está o ex de Montana Grizzlies, vai cara dentro, e hai falta Uso das previa. mans. Segunda Sí. de Río Brogan este segundo cuarto. Uso das mans. Jordan Davis. Falaba antes de boa idea con ese corte en 45 grados de Mendicote que buscaba Crique co pase, Mago que non pudo recepcionar ben. E ollo porque Río Brogan tendo eses problemas na dirección de xogo, dos seus bases puros, como ben comentabas, non poderán participar por temas físicos. Dúas faltas agora de Jordan Davis, obrigado probablemente a contar máis con Popovic. Balón de Rafa Dous Lisboa, máis de que Lisboa. canastra, vaya pase de Ben Crick, cara a porta atrás, o corte cara dentro de Rafa Lisboa. Que xogador Rafa Lisboa, xa gozamos del. A tempada pasada levou en Cantabria, agora moi pretiño en Galicia. En Club Ourense Baloncesto, a Pase piques de Moody. manter o balón. Sí, ese outlet pass, ese pase de querer sacar transición rápida, pouco preciso, demasiado adiantado, non pudo chegar Rafa Lisboa, perda de cop. Subindo balón Edin Atic, o ex de San Pablo Burgos a tempada pasada, balón de Eric Vila. Sí, falta de Ignacio Rosa, que ten esos problemas de desplazamento a nivel defensivo, cando intenta ser un poquinho máis agresivo, como agora supérano, antes vai tarde na axuda, ten que usar as mans. Segunda, Marcha Jordan Davis cara ao vestiario, en Río Brogan. agardemos que non se xa nada. Non parece moi preocupados aí o corpo técnico, Vemos a Fernán Varela, a Fran de Andrés, a A Belko volta. Mersic e a Iván Volta. Sunara. Debe ir por unha toalla ou por un suadoiro. Se xa volveu. Edin Atic, 8 segundos de posesión, 27-29, abre cara Eric Vila que recibe lanza, falla, rebote a Anem Moody. Anem Moody competindo moi ben dende o primeiro día nese partido Copa España ante Obradoiro. Aí está Diogo Brito que vai cara dentro, moi ben divide xogado. ben a Samu Rodríguez que lanza de ben 3, máis 5, Club Ourense Baloncesto, 27-32, anota Samu Rodríguez, MVP da xornada 8 da pasada tempada en Levouro, 6 minutos 34 segundos para chegar ao descanso. Río Brogan 27, Club Ourense Baloncesto 32, tempo morto en pista que solicita o Río Brogan. Estamos novamente na canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto. Organiza esta Copa Galicia por segundo ano consecutivo a Asociación Xuvenil Sagrado Corazón. A produción de RS Pro Vídeo. A última acción de Club Ourense Baloncesto con este máis 5, que é unha das máximas diferenzas do partido a prol do conxunto da cidade das Burgas. Excelente situación de chegar xogando co bloqueo directo, ocupando as esquinas, moi bo espazado, e despois dividir, penetrar, o que falamos. Os espazos intermedios, pisar pintura para invertir balón e obter tiros abertos, chave no baloncesto moderno e actual, excepcionalmente executado nesa posesión por Cop. E agora se ataca Río Brogan, Milla. Balón de Charlie Moore, cara Edin Atic. 5 abaixo Río Brogan, 5 arriba Club Ourense Baloncesto. E vai Charlie Moore cara dentro, que ben dobla cara Toni Nakic e falla, e falta en defensa de Club Ourense Baloncesto que entra en bonus. A 6 minutos 17 segundos para chegar ao descanso. A falta, coido que de Ben Crick. Sí, estou me fijando no banquiño de Río Brogan, o que non está é Darren Hilliard. Sí, sí. Lembremos que tivo un golpe forte. Estaba sendo atendido do nariz. Cun bloqueo de Romano Gil. Bateu na cabeza, na faciana. Veremos se pode voltar.
E tamén, como sempre, calquera xogador que non se manque, que sexa o menos posible. Por suposto, disfrutando da festa, gozando da festa do baloncesto galego. Aí está Toni Nakic, lanzando 2 tiros libres, falla o segundo, anotou o primeiro. Rebote ofensivo para Eric Vila, que lanza, falla o seu propio rebote ofensivo, abre cara Toni Nakic, Edin Atic. Xogando agora no 3, Eric Vila, ten esa versatilidade, o 3 e o 4. Aí está Charlie Moore, facendo das súas unha xoia, talento técnico, recupera Diogo Brito. Aí está o de Póvoa do Barsim, internacional portugués. Un dos 2 xogadores lusos en Club Ourense Baloncesto, 2 en pista. Aí recibe precisamente o seu compatriota Rafa Lisboa. Ofrécese Romaro Gil por dentro. Aí Rafa Lisboa esgota bote. Atopa Diogo Brito. Consumidos 2/3 da posesión. Vai Diogo Brito, protexendo ben, pero falla rebote de Ingatic na paralela cara Charlie Moore. Vai Charlie Moore, tapón. Que tapón de Samu Rodríguez. Balón de Romaro Gil. Na recuperación defensiva, o canario. Samu Rodríguez, Diogo Brito. Agora bateu no pé de Nakic. O mellor aí Diogo Brito ten que darlle un pelín máis de pausa porque non ten superioridade numérica na transición, non está nunha zona da pista onde poda xerar e teña incluso unha posibilidade de pase clara. E creo que para o partido Moncho López, tempo morto do Club Ourense Baloncesto. Así, a 5 minutos 26 segundos para chegar ao descanso. 4 arriba, Club Ourense Baloncesto, Río Brogan 28, Club Ourense Baloncesto 32. ...28-32, saca Club Ourense Baloncesto e o balón de Rafa Lisboa. Bloqueo de Romaro Gil, Rafa Lisboa, cara Martín Fernández, aí está Vila García, remontando a línea de fondo, cara Diogo Brito, que invirte, cara Rafa Lisboa, lanza de 3, falla, rebote para Eric Vila, sí, boa pretempada, do ex do Básquet Girona. Un Club Ourense Baloncesto que, repasadas as estatísticas ao final de primeiro cuarto, 11 triplas tentadas, por apenas 5 lanzamentos de 2 puntos, é certo que con un acerto, 4 de 11, por riba do 36%, moito gasto tamén no equipo de Moncho López desos tiros de 3 puntos, e agora a situación donde Samu Rodríguez creo que se queda emparellado na transición defensiva con Jordan Sacco, conta que este por detrás nas súas costas xa Romaro Gil, abandona o congolés, e aí inmediatamente entra ese balón interior e ten todo favorable para poder finalizar, pero nin anotou a canasta nin agora o primeiro tiro libre desta quenda. Fallou os 3 deste partido Jordan Sacco, vai co segundo, lanza Jordan Sacco, agora sí anota punto 29 do Río Brogan, 29-32, 5 minutos 2 segundos para chegar ao descanso. E volve Javi López Santana á pista, marcha Martín Fernández Carballo, Vila García, vai sacar Samu Rodríguez de liña de fondo, aí está Samu Rodríguez, Anem Moody, Javi López Santana. Vai Javi López Santana. Co balón Anem Moody. Samu Rodríguez ofrecéndose, non recibe, bloqueo Romaro Gil, collo Anem Moody pola esquerda. Ahora recibe Samu Rodríguez, puntea Eric Vila, falla de 3, rebote. Iban 3, iban Jordan Sacco, Edin Atic e Toni Nakic ao rebote. Boas sensacións aí do Río Brogan. Vai cara dentro Edin Atic, lanza Toni Nakic, tripla, igual o partido, 3-2, segunda tripla do partido do xogador da selección croata, terceira tempada en Lugo. Aí está Javi López Santana, Romaro Gil,
Ofrécese Diogo Brito, que o que recibe ascenso con Lleida neste 2024. Está Diogo Brito, botando entre as pernas, faise espazo, step back, lanza, falla, rebote de Samu Rodríguez que lanza contra Tabua, rebote de Eric Vila. Non pode levantar ese balón e ollo outra vez na transición defensiva porque Jordan Sacco está correndo moi ben a pista, pero ten que ter ao mellor un chisquiño máis de paciencia para levantar ese balón porque tiña a Diogo Brito metido na vertical do aro. E non tiña equilibrio. Era simplemente a pousar un pouco os pés, xirarse, daballe tempo de sobra, quizá máis pendente o mellor tamén de sacar a falta. Correcto. Aí está o balón Javi López Santana. Ahora mesmo Club Ourense Baloncesto con 3 xogadores que se mantella a tempada pasada. Javi López Santana, Samu Rodríguez e Romaro Gil. Aí está Javi López Santana, o palmense. Atopa por dentro a Romaro Gil, hai falta de Eric Vila, protesta, falta de Eric Vila. 3-2, 3-2. A falta de Eric Vila. Un Eric Vila que foi o xogador máis xoven debutar na historia do Barça, 16 anos. Marcha Eric Vila, entra Aleksandar Aranitovic. Vai sacar Javi López Santana, 14 segundos de posesión, balón para Samu Rodríguez. Ahí está Santi Pazo de Teo, vai cara adentro, perde o balón, recupera Aleksandar Aranitovic. O ex da Cibona, o ex de Partizan. Protexe co corpo Edin Atic. Balón de Aleksandar Aranitovic, bloqueo de Jordan Sacco, no repic, lanza Aranitovic de 3, falla, rebote longo que colle Edin Atic. Balón para Aleksandar Aranitovic que recibe lanza de 3, falla, rebote. Palmeaba Edin Atic. Será balón a prol de Club Ourense Baloncesto. Sí, tiros difíciles no Río Brogán. Está a costar ao mellor un pouquiño de continuidade no xogo de ataque. Falamos tamén dos problemas que teñen cos manexadores, Darren Hiller fora por ese golpe, Jordan Davis cas dúas faltas, sen rotación no un. Sí, claro, porque está Peter Popovic, pero evidentemente é un xogador que a priori non é xogador da plantilla do Río Brogán. Están lesionados, xa saben, o húngaro Adam Somogyi, que así a todo el xogador de formación local, xogou entre outros equipos en Torrelodones, en San Pablo, Burgos. Eric Quintela, o héroe local, o primeiro capitán do Río Brogán. Aí está Javi López Santana. Balón para Ignacio Rosa, que lanza, falla, rebote de Javi López Santana. Anota contra Tabua, creo que ningún propio Javi López Santana imaginaba que estaba tan só. Que é yo máis pequeno, porque estaba xusto un paso por detrás da posición que ocupaba despois de soltar o pase a Ignacio Rosa. E caeulle esa canastra de alta porcentaxe casi sen querer. E agora pasarlle por detrás os bloqueos a Moore, non sei se é boa idea, pero o norteamericano, o ex da Universidade de Miami, non pode anotar. Aí vai Javi López Santana. Balón para Samu Rodríguez, Santi Paz. Xogando sin un 5 agora mesmo, Club Ourense Baloncesto, compartindo pista Samu Rodríguez e Ignacio Rosa, 2-4. Recupera Toni Naki, recupera o Río Brogán. Balón de Charlie Moore. Sí, esgotou o bote. Exacto. Aleksandar Aranitovic, Jordan Sacco. Aranitovic que vai cara dentro, botando coa man esquerda, lanza e anota 2+1. 3-4, 3-4, terá tiro libre adicional. Aleksandar Aranitovic, o ex da Cibona, e o ex de Partizan, e volve a pista Peter Popovic, marcha Edin Atic. Sí, unha situación de transición que non pode dar continuidade Moore porque esgota o bote, e despois situación dun contra un de Aranitovic, parada, tiro tras bote en media distancia, gañando contacto da defensa de Samu Rodríguez. E Club Ourense Baloncesto que fai máis pequeno aínda o seu quinteto. Lembremos que Kriki ten dúas faltas e por eso está a protexer neste tramo donde rota a Romero Gil, Moncho López o canadense, e agora será Mendicote en posición de 4, Ignacio Rosa que seguirá en posición de 5. Fallou ese tiro libre adicional Aleksandar Aranitovic, 15,6 puntos a tempada pasada na Liga Adriática. Sube o balón Rafa Lisboa. Supera a división de los dos campos, defendido por Peter Popovic, ex de Budugnos, a recibir Unai Mendicote. Balón de Rafa Lisboa, Ane Moody, defendido por Jordan Sacco, agora por Charlie Moore. Atopa Santi Paz que lanza de 3 o de Teo, falla, rebote para Ignacio Rosa, balón para Proldo Brogán. Non se pudo facer dono do balón, o último en tocar
o ex da canteira de Unicaja Málaga. Xogando rápido Río Brogan, balón de Charlie Moore. 1 minuto 50 para chegar ao descanso. Aí está Charlie Moore cara a Alexander Anitovich, que recibe, orientado, lanza e falta en defensa de Club Ourense Baloncesto. Tiros libres para Alexander Anitovich. As fintas de tiro, fintas de dirección tan importantes. Unha desas fintas foi a que xera o espazo Alexander Anitovich outra vez dentro da media distancia, outra falta que saca en dúas situacións prácticamente idénticas. Alexander Anitovich, 75,8% en tiros libres a tempada pasada na Cibona, en Liga Adriática. Lanza este primeiro tiro libre, anota Alexander Anitovich, 35-34. Que che parece este xogador, Edgar? Creo que moi sobrio. Dame a sensación de que non vai alcanzar os rexistros anotadores na Cibona, pola diferencia de nivel competitivo que vai encontrar na ACB, de nivel físico, pero sin ser o mellor un 8 en nada, creo que é o suficientemente sólido para aportar nos dous lados da pista, dar unha rotación boa nesa posición 2-3 que vai compartir dependendo de como rote Veljko Mrsic con Darren Hilliard, porque é certo que quitando a Atic non hai un aleiro grande, puro neste Río Brogan. O seu irmán Peter Anitovich, ex xogador de Manresa en ACB, ex xogador a tempada pasada en Levouro de Fuenlabrada, tamén xogou previamente, por exemplo, en Almansa. Está adestrando co Río Brogan Rafa Lisboa, 100 segundos para o descanso. Rafa Lisboa. É a clásica situación de Veljko Mrsic de presionar 2-2-1, pero esta vez non se recolle en zona, senón individual. Mala comunicación defensiva e Charlie Moore, que todo o que ten de talento ofensivo, de capacidade en campo de ataque, bueno, pues atrás gustalle un pouco máis ese uso das mans castigados polos colexiados. El interpreta que deu balón, os colexiados que non era todo balón, e Unai Mendicote irá ao tiro libre. Aí está Unai Mendicote, que xogou o preolímpico e o europeo coa selección española 3x3. Vai co primeiro tiro libre de Portugalete, o aleiro e ala pivote, segunda tempada en Ourense, procedente do Círculo Gijón. Ademais, co mérito engadido de que na 22-23 non puido xogar por unha lesión. Anotou o primeiro Unai Mendicote, a derradeira renovación do equipo baixo a dirección deportiva Sergio Pérez este pasado verán. Lanza Unai Mendicote, fallo segundo, rebota Anitovich. 3-5-3-5, Anitovich sempre aportando tamén no rebote. Charlie Moore, aí está Charlie Moore. Vai cara adentro, Jordan Sacco, no 2x2, que canastra de Jordan Sacco contra Tabua, fantástico nesa continuación, Jordan Sacco, 3-7-3-5-2 arriba Río Brogan. O time na situación de bloqueo directo, excelente pase de Moore e moi boas mans de Jordan Sacco, que a veces é o que lle falta en ocasións ter boas mans para recibir todos eses pases en continuacións, capturas de rebote ofensivo. E agora quen buscaba a canastra era Santi Paz. Que fallou, balón de Peter Popovich, Alexander Anitovich, entre base escolta xogando o Río Brogan. 50 segundos para o descanso, 3-7-3-5, xa saben, o Brogan sen dar un Hilliard polo de agora. Balón de Alexander Anitovich que recibe, se para, de 4 metros, lanza, que canastra, 3-9-3-5. Sí, sobre todo porque ataca o pase xa en movimento, eso colle a Mendicote nunha posición defensiva onde non pode reaccionar, e outra vez a parada en media distancia que está a ter Alexander Anitovich no partido de hoxe, 2 máis para el. Máis 4 Brogan, máxima vantaxe, 41 segundos, 8 décimas para o descanso, Brogan 39, Ourense 35. Terra de nacer, terra de soñar, terra que te pide tempo de acordar. Déxate levar polo natural, algo que te pide volverte a topar. Esto de lo de Vasco Coruña es el de que se trabaja en comunicación en Burela Cruzada. Seguimos nesta segunda semifinal Copa Galicia, 41 segundos, 8 décimas para o descanso. Brogan 39, Club Ourense Baloncesto 35. Vemos aí a bancada de animación do Río Brogan. Por certo, tamén estupenda iniciativa do Monbus Obradoiro esta tempada, creando unha bancada de animación. Aí vemos o tempo morto. Veíamos aí ao banquillo do Club Ourense Baloncesto e tamén afeccionados, xoves afeccionados e afeccionadas xoves do Río Brogan. O futuro está asegurado nos 4 equipos galegos que compiten hoxe en Copa Galicia, 2 en Liga Endesa, 2 en Primeira FEB. Sí, un Río Brogan que agora impúlsase con este máis 4 tras un parcial de 12-3. Lembremos que estábamos nun 27-32
A máxima vantaxe do Ourense. Pasamos a un 39-35. É certo que parte deste parcial, pois sin a presenza dun 5 en pista, con máis problemas en Club Ourense Baloncesto para ter un mellor traballo no rebote defensivo, en situacións de transicións defensivas, onde Río Brogan pois, foi quen de irle sacando algúns puntos. Saca Rafa Lisboa, subindo balón Club Ourense Baloncesto. Falta presión 2-2-1. Aí o balón de Martín Fernández Carballo e falta de Toni Nakic. Sí, para min é clara. Tiros libres para Martín Fernández Carballo. Queren intentar pechar na intersección entre media pista e liña lateral a Martín Rodríguez nesa presión saltando 2 contra un xusto cando está achegándose a esa media cancha, pero non pode conter o avance. Creo que Casmans interrumpe o suficiente Nakic para que lle piten falta. Anotou o primeiro galego. 3-9-3-6. A tempada pasada en Albacete Basket, promediando 15,5 puntos en Le Plata, o que agora é a segunda FEB. Vai co segundo xogador de Vila García de Arousa, anota o segundo, 3-9-3-7. E volve a pista Charlie Murno Brogan. Club Ourense Baloncesto volve un pivote Romaro Gil e volve un aleiro Diogo Brito. Sí, cunha rotación amplísima. Moncho López no que vai de partido. Creo que xa estiveron en pista 11 xogadores. Sí, a listaxe, a plantilla que contan con esta tempada en primeira FEB 24-25. Aí está Charlie Moore. Vai debutar o Club Ourense Baloncesto a vindeira semana contra Cartagena. Charlie Moore que lanza, falla, rebote, Romaro Gil. Previsiblemente a derradeira posesión deste segundo cuarto, deste primeiro tempo. 3-9-3-7, 2 arriba Brogan. Está mandando Rafa Lisboa eso, que pasa que non lle dan o balón, agora semella que sí. Tampouco. Perda, mala decisión de Martín Rodríguez, que ademais agora non é quen de interpoñerse no aro. Eu creo que ese balón ten que ser para Rafa Lisboa, que el decida que se quere xogar Club Ourense Baloncesto na última posesión. Aí creo que lle pesou un pouquiño a Martín Rodríguez as ganas de querer ter o balón nas mans. Anotou Peter Popovic polo carril central, liberado. Peter Popovic coloca ao remate deste primeiro tempo 4 arriba Río Brogan 41, Club Ourense Baloncesto 37. Valoración desta primeira metade, Edgar. Bueno, creo que moi bo partido de Club Ourense Baloncesto. Dá má sensación de que máis preto do seu nivel que o que pode chegar ter Río Brogan. É certo que a rotación do equipo lucense ten esas pegas que xa falamos por problemas físicos ao que engadir que semella que Darren Killiar non vai a participar máis no partido. Acerto dende a liña de 3, moi bons minutos de Rafa Lisboa. É certo que, bueno, nestes últimos intres co parcial 12-3, Cobb perdeu un pouquiño o control do que quere facer no partido. A mellor sin a referencia dun 5 claro, uns quintetos onde Martín Rodríguez, Paz, Ignacio Rosa, Samu Rodríguez coincidiron a vez, que non terá por que ser tan habitual, pero dando un boa imaxe ao equipo de primeira FEB con este 41-37, se non me lembro mal. Así é, máis 4 Río Brogan igualando a súa máxima vantaxe. Uns minutos de descanso e volvemos interesantes do inicio do terceiro cuarto, segunda semifinal Copa Galicia, Pazos Deportes de Lugo, canle de YouTube da Federación Galega Baloncesto, Río Brogan 41, Club Ourense Baloncesto 37.
motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer, está a pedir volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, up as you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar.
motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, terra que che dá tempo de lecer, está a pedir, volver a sentir. Yo, listen, every beat, every rhyme, let it all unwind. In this timeless place, our place you will find. We don't need to stress, just embrace the light. In this unseen real, let your soul take flight. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de jugar, déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Boa tarde novamente de Nopazos Deportes de Lugo, canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto, segunda semifinal Copa Galicia, 4 arriba Río Brogan 41, Club Ourense Baloncesto 37. Saúdos novamente de quen lles fala, de quen narrou estas dúas semifinais, quen está a narrar esta segunda semifinal, Millán Gómez, cos comentarios de Edgar Paz. Hola Edgar, novamente, boa tarde, boa noite, mellor dito xa. Boa noite. Sí, o primeiro correxir que estiven chamándolle Martín Rodríguez a Martín Fernández, o subconsciente daquel base que tamén militara no Club Ourense Baloncesto, dirixido por Gonzalo García de Vitoria, despois en Chantada, Martín Fernández, vale, para que quede claro. Estaba repasando as estatísticas, no Río Brogan os máximos anotadores Charlie Moore, Alexander Aranitovic e Toni Nakic, os dous balcánicos con 7 puntos, o base norteamericano con 9 puntos e 3 asistencias, e no Club Ourense Baloncesto 6 puntos de Anem Moody, 8 de Samu Rodríguez, 8 de Ben Kriki e 9 de Lisboa. Lembremos os 7 primeiros deses 9 casi de xeito consecutivo no inicio de partido. As perdas, quizá un pequeno xesto a mellorar no Club Ourense Baloncesto, 8 ao descanso. Gilian San Coluso. Rematando esta rolda de quecemento do Río Brogan e do Club Ourense Baloncesto para comezar esta segunda metade da segunda semifinal Copa Galicia. O Brogan buscando unha nova final, perdeu a tempada pasada aquí con Monbus Obradoiro, o Leima Básquet Coruña, que busca rival desa final, domingo a 6 da tarde, en directo coas cámaras da Televisión de Galicia. Sí, chegaban as novas de Darrion Hilliard, está sendo atendido en Polusa, no centro médico, no hospital lucense. Ten un pequeno mareo, pero é o que falamos do golpe elevado no partido, e tamén teñeno que coser, porque semella que ten un corte nos beizos. A información que nos facilitaba o compañeiro Paco Basanta, compañeiro del Progreso de Radio Lugo da cadena SER, que se achegaba aquí a cabina a saudarnos, agradecerlle evidentemente o detalle a Paco. Que vemos aí o tempo morto, esas últimas indicacións tácticas do Corrillo do Río Brogan, agora do Club Ourense Baloncesto. Segunda semifinal Copa Galicia, 41-37 no marcador.
Pazos Deportes de Lugo organiza esta Copa Galicia Asociación Juvenil Sagrado Corazón. Máximo anotador do partido Rafa Lisboa con 9 puntos. Con 8 está Samu Rodríguez, el Ben Crique. Por parte do Brogan tamén con 9 puntos. Igualando en esa máxima anotación do partido Charlie Moore. Con 7 están Alexander Aranitovic e Toni Nakic. Con 5, por exemplo, están Jordan Davis e Jordan Sacco. 4 Dragan Apic e 2 Peter Popovic e 2 Darren Hilliard, que evidentemente non vai xogar esta segunda metade. Por parte do Club Ourense Baloncesto, 6 puntos tamén de Anne Moody, 2 de Unai Mendicote, 2 de Javi López Santana, 2 de Martín Fernández Carballo. Máximo anotador Rafa Lisboa, 9 puntos, como dixen antes. Vai xogar o Río Brogan con Alexander Aranitovic no 2, Charlie Moore no 1, no 3 Edin Atic, no 4 Toni Nakic e no 5 Jordan Sacco, xogando o Río Brogan, primeiros 5 segundos de segundo tempo. Zonas no Club Ourense Baloncesto, 2-3 para iniciar esta segunda metade. Así é. Toni Nakic ofrecéndose aí a Aranitovic, que finta o pase, finta o tiro e falla o pase a Jordan Sacco, que anota máis Río Brogan, máxima vantaxe do partido, 4-3, 3-7. Si, ben xogado entre pivots, ocupando o poste alto, aí a xusta zona 2-3 de Cobb, e inmediatamente Jordan Sacco é capaz de poñerse por diante de Samu Rodríguez. Ai, a mate agora de Samu Rodríguez. Con ese rebote ofensivo terminado en mata, atacando en de posición perimetral o aro rival. Ven aí Samu Rodríguez, MVP da xornada 18 de Levouro, 23-24, o Lagunero, segunda tempada en Club Ourense Baloncesto. Esa Alexander Aranitovic, Charlie Moore, Toni Nakic, que recibe el lanza de 5 metros, canastra, 4-5-3-9. Sí, agora defensa individual, non sei se simplemente foi a primeira posesión do terceiro cuarto, onde quería sacar unha ventaxe con esa sorpresa defensiva a Moncho López, pero agora esta segunda defensa xa home a home do Club Ourense Baloncesto, despois de man a man, a piques de anotar. Tiros libres para Rafa Lisboa, Falta de Charlie Moore. Falta de Charlie Moore, segunda, sí, no punteo desa tripla frontal. Aí Rafa Lisboa, xerando sempre, Rafa Lisboa, cuarto partido oficial con Club Ourense Baloncesto. Xa saben, este partido arbitrado por Carlos Cortés, David Sánchez e Guillermo Ríos. Anota primeiro Rafa Lisboa, punto 40 do Club Ourense Baloncesto. Aestrado por un galego, Moncho López, 18 anos despois, volvendo a España, volvendo a Galicia. Anota segundo tamén Rafa Lisboa, sí. 4-5-4-1, terá un terceiro tiro libre. Moncho López, moitos anos en Porto, tamén como seleccionador portugués, selección de Angola, e os últimos anos no baloncesto nipón, na segunda división xaponesa. No cada vez máis emerxente baloncesto xaponés. Aí está Edin Atic, Charlie Moore. Pisou a liña Charlie Moore, sí, perda, excelente a porta atrás, onde entra ese balón, pero despois non é quen de dominalo, e agora perda, de volta con outra perda, Rafa Lisboa. Vai ser balón a prol do Río Brogan, 1 minuto e 27 segundos consumidos deste segundo tempo. Vai sacar Edin Atic, amigo íntimo del Janan Musa. Co balón Charlie Moore, ofrecéndose Edin Atic, defendido por Diogo Brito. Aí o bloqueo de Jordan Sacco, colló Edin Atic pola esquerda, recibe Toni Nakic. Esgotou a posición, avisaba Belko Mersic, avisaba Jordan Davis. Claro, a situación está falta de concentración aí do Río Brogan. A situación está ben pensada, porque outra vez queren atacar o cambio defensivo no bloqueo directo nos últimos minutos, buscando un balón interior con Jordan Sacco gañando ben a posición. Está a custar moito a calquera perimetral ou posición 3-4 de Cobb suxeitar o 5 cando queda emparellado nunha transición defensiva ou nestos cambios. Aí está Rafa Lisboa, ese 2x2 con Ben Crique, o que recibe o balón novamente Rafa Lisboa, abre perfecto a Samu Rodríguez, que lanza de 3, falla, rebote Aranitovic. Sí, que importante Aranitovic no rebote. Que é un chisco esa porcentaxe de tiro de 3 no Cobb xa no segundo período, e agora totalmente liberado, tiro sinxelo para él nesa esquina, non pudo castigar. Aí está Charlie Moore, Toni Nakic, Charlie Moore que lanza, vaya tripla de Charlie Moore, 4-8, 4-2, tempo morto de Club Ourense Baloncesto. Sí, as cousas que soluciona o talento individual, outro ataque de Río Brogan non especialmente ben construído, sen opción algunha de vantaxe, quedan 5 segundos, aclarado, Charlie Moore 1 contra 1, esa tripla tras bote para o partido de Moncho López.
Para o partido Moncho López, 7 minutos 31 segundos para rematar o cuarto e quizás o partido. Gaña Brogan por 6, 4-8, 4-2. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Temos aí a festa das afeccións do Breogán e tamén os afeccionados desplazados dende Ourense, motivados aí por ese liderado dende a posición de speaker de Jacobo Gómez, pedindo a afección de Lugo e Ourense que se sumen á festa do baloncesto galego. Canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto. Gaña por 6 o Río Brogan, moi competitivo o Club Ourense Baloncesto, moi competitivo o Club Ourense Baloncesto. Vai sacar Diogo Brito, balón para Rafa Lisboa. Aí está os do Benfica subindo o balón defendido por Charlie Moore, xogando xa en pista ofensiva. Recibe Samu Rodríguez, Rafa Lisboa, collo bloqueo de Ben Crick pola esquerda, vai cara dentro, atopa ben a Ben Crick, que xogada de Club Ourense Baloncesto, sí. Anota con esquerda Ben Crick, 4-8, 4-4. Unha situación que sale con esa primeira saída vertical, que simplemente para pasar e xogar un space pick and roll, ese bloqueo directo central con bloqueo cego na continuación. Aí hai mala comunicación defensiva do Río Brogan, ten todo ese espazo Rafa Lisboa para poder atacar, balón dobrado e canastra de alta porcentaxe. Vai sacar de liña lateral Río Brogan, Alexander Ranitovic á altura do banquillo do Río Brogan. E a terceira falta de Ben Crique. Terceira falta de Ben Crick, como ben di Edgar Paz. De momento, Moncho López vai non aguantar en pista. Eu creo que vai ben. Bloqueo de Jordan Sacco, balón para Charlie Moore, que se para no 4.60, topa Edin Atis, que lanza de 3, non un especialista, pero anota un xogador capaz de facer moitas cousas, máis 7, Río Brogan, máxima vantaxe do partido, Edin Atis. Sí, un xogador que ven con esa función de pegamento, sobre todo ademais, previsiblemente tendo que compartir minutos con dous homes anotadores normalmente ao seu redor, entonces para equilibrar un poquinho ese perímetro para labores de intendencia, de defensa, de rebote, e meter algún tiro aberto como que acaba de anotar. Aí está Rafa Lisboa, 2x2 con Ben Crick, a piques de controlar o balón, recupera Edin Atis, transición, faino moi ben isto Edin Atis, que vai aí o balón dividido, perfecto Edin Atis, xiro o xogo, Toni Nakic cara Charlie Moore, Alexander Ranitovic, temporiza agora Charlie Moore. Se van a dar un contra un. Ante Ben Crick ten vantaxe, máis áxile, máis rápido, falla, rebote Diogo Brito. Sí, pero creo que aí tería que ser máis agresivo. Atacalo. Crick non ten un especial bo desplazamento lateral e aí podría ter unha vantaxe boa, e agora Nakic, para non querer ter que defender ese un contra un onde está en inferioridade física, aínda que o canadense recibiu bastante alonxado, casi en poste medio, sen pisar pintura, decide gastar a falta e agora sí aparece o xamaiquino Gil, esas 3 faltas levan a Crique o banco. Romaro Gil, 2'18 de estatura, 2'40 de envergadura, 9,7 puntos. A tempada pasada en Club Ourense Baloncesto, rebote de Edin Atis, moi bons minutos nos dous aoros, nas dúas pistas de Edin Atis, pase de Toni Nakic cara Edin Atis, sí, xogando Alexander Ranitovic. Está sufrindo agora un pouco o Club Ourense Baloncesto, ter continuidade a nivel ofensivo, e agora facéndose enorme Gil, intimidando Romaro Gil. O congolés Jordan Sacco. Romaro Gil, ex de Southland Sharks en Nova Zelanda, a súa última experiencia ata chegar a Ourense hai un ano. Volve a pista Javi López Santana. Marcha Rafa Lisboa. Club Ourense Baloncesto que acabou a tempada pasada unha permanencia con alardes e loitando polo playoff. Aí está Charlie Moore, Jordan Sacco, novamente Charlie Moore, lanza de 3, falla, rebote para Ignacio Rosa. O badalones, balón para Javi López Santana, xogando xa en campo contrario, botando entre as pernas
buscando unha liña de pase que que atopa o xogo por riba do aro. Sí, moi ben xogado. Mate de Romaro Gil. Bloqueo, rebloqueo. Nese rebloqueo queda nunha posición intermedia Jordan Sajo a nivel defensivo e despois esa continuación profunda, a capacidade de ir por riba do aro, gaña a espalda Gil. Moi boa acción outra vez dese bloqueo directo, chegar xogando de Cobb. Aí está Charlie Moore, xa saben que foi dar un giriar ao Hospital Polusa de Lugo. Tripla de Toni Nakic, 5-4-4-6 máis 8 Brogan. Sí, Nakic con esa facilidade que ten para castigar lado da axuda en calquer defensor que quera colapsar un poquinho máis a pintura, que teña unha posición defensiva máis volcada hacia balón. Si ese pase chega ao tiro aberto, Nakic vai castigar. E outra situación moi semellante. De xogo por riba do aro, nova canastra de Romaro Gil. Collen a Sajo outra vez nunha posición a nivel defensivo bastante intermedia, que non pode recuperar e perde a espalda. E agora hai falta en defensa de Ourense, baloncesto de Javi López, que a terceira. Problemas de falta do palmense. Sempre penso, Edgar, que ao marxe da calidade, que é obvio, non? Seguramente o máis dificilmente defendible o xogo por riba do aro. Sí, é que o problema é, sobre todo, en xogadores con certa capacidade atlética, además con tamaño, se a posición defensiva é un chisco intermedia ou directamente non hai axuda do lado feble, dependendo das normas defensivas que se utilicen, pois é complicado poder chegar a defender e a recuperar esas situacións. Agora creo que aí a comunicación no bloqueo directo ten que ser ou ser máis agresivo sobre balón, ou xa que se axuda do lado contrario que controle a continuación profunda, ven cun contacto previo para que Romaro Gil non poda progresar tanto ata preto do aro. Anota o primeiro Charlie Moore, 17,4 puntos por partido a tempada pasada en Extra Pistoia en Lega Basket. 5,3 asistencias, vai co segundo, bote, flexiona e lanza o de Chicago, anota 5-6-4-8, máis 8, o equipo adestrado por Belko Mersic, Ferran Varela e Iván Sunara. Entra a pista Jordan Davis, marcha Charlie Moore, ovacionado polo público. Está Charlie Moore, entra Jordan Davis. Creo que a máxima diferenza de Brogan, sí, unha das máximas do partido. Máxima. Igualando o 5-4-4-6. Aí escasos segundos, escasos minutos. Aí están en Moody, balón de Ignacio Rosa, que recibe, lanza curto, rebote Jordan Davis. É un bo tiro pouco traballado, sen castigar a defensa, sen obligar a defensa a desplazarse ou facer algún esforzo máis, en vantaxe. Eu creo que precipitado Ignacio Rosa, que non está probablemente atopándose o sitio no partido, e agora tripla de Toni Nakic e tiro libre adicional. E agora que falamos de castigar posicións en lado da axuda defensivo, que ten a capacidade de abrir o campo de Toni Nakic. Non está ben Ignacio Rosa, ten moita distancia que recuperar, vai tarde e ademais agasalla con ese adicional a Toni Nakic, que pode anotar 7 puntos prácticamente de xeito consecutivo. Toni Nakic, terceira tempada. E agora muda a estrutura Moncho López. Primeira vez no partido que decide xogar con dous bases ao mesmo tempo. Rafa Lisboa e Javi López Santana. Se colle un pouquinho máis de control do partido, erro adicional Nakic. E iso que ten un 81,9% nas dúas tempadas previas na ACB. Diogo Brito xogando. Imos entrar nos últimos 4 minutos do terceiro cuarto. Ignacio Rosa invertindo o xogo cara a Javi López Santana. Marcha da defensa de Jordan Davis, atopa a Rafa Lisboa, que lanza de 3, falla, rebote moi alto de Jordan Saco, pero non o consigue controlar, non consigue pechar. Vai ser o xogador de Cobb, eu creo, Pois para min semellaba que tocaba Ignacio Rosa, o outro xogador do Cobb, que ahora non sei se era Javi López. Nesa pelexa os colexados deciden totalmente oposto e mantén o balón o Club Ourense Baloncesto. Javi López Santana, Rafa Lisboa, defendido por Aleksandar Anitovic. Aí está Diogo Brito no poste ante Adin Atic. Xira gancho, canastra fantástica do de Póvoa do Arsín, 5-9-5-0. Sí, para rachar agora este mal momentum que atravesa no partido, ese máis 11 como nova máxima de Río Brogan. Ver se poden recrutar un pouco máis nestes últimos 3 minutos 30 segundos. Aí está Jordan Davis botando entre as pernas, vai cara dentro polo perfil esquerdo. Que canastra de Jordan Davis. Sí, nesa situación de stop and go, de cambio de ritmo, ten unhas excelentes pernas, Javi López non vai poder aguantar nese 1 contra 1. Ademais finalizando no perfil esquerdo coa zurda, cando a súa man dominante a dereita. Entra a pista Dragan Apic, marcha Jordan Saco, entra Petar Popovic.
Marcha Edin Atic. Jordan Davis que pode xogar o 1 e o 2. Agora vai xogar o 2, Peter Popovich o 1. Dragan Apic, lóxicamente, neste caso o 5. Aí está Rafa Lisboa recibindo en extensión, falla, rebote para Alexander Anaitovic, que conduce polo centro da pista e hai falta de juvenil, por así decirlo, de Rafa Lisboa. Que a segunda. Que se poden aforrar. Estaba vendo a minutaxe o descanso, porque IJ Onu apenas xogou 2 minutos 30. Lembremos outro día xogou 3-17 ou algo así contra Básquet Coruña ao inicio. Lembremos que, bueno, estes Tamén problemas estomacais pues, poden limitar a súa participación, pero estálle costar un pouquiño máis ou ter esa confianza de comerse e de gañarse un sitio sen dúbida, un chisco máis amplio na rotación breoganista. E agora perda, mal pase de Apic, que non controlou ben sobre o rectángulo de xogo Jordan Davis. E Ono do que fala o compañeiro Edgar Paz, terceiro máximo taponador a pasada tempada en Brose Bamberg na Bundesliga, terceiro máximo taponador da Liga. Aí está Diogo Brito, o ex de Lleida, segunda etapa en Ourense. Rafa Lisboa pídelle a Romaro Gil que veña, colle pola dereita ese bloqueo, esgota bote, abre cara a Ignacio Rosa que recibe lanza, falla, rebote para Dragan Apic. Está a costar moito máis a Club Ourense Baloncesto neste terceiro cuarto a topar e crear boas accións ofensivas. Tripla de Aranitovic, a gravata. Balón de Martín Fernández que non atopa. Non atopa pase porque esgotara bote. Romaro Gil. Ollo, 8 segundos a pique no límite. Pasa que claro, é cando se pasa o noveno. É dicir, cando quedan 15. E agora falta de Nakic. De Toni Nakic. 8,1 puntos e 3 rebotes nas dúas tempadas previas en ACB. Marcha Toni Nakic, volve a pista Eric Vila. Sí, en bonus ambos os dous equipos con 2-19 por xogar neste terceiro período. Eric Vila que gañou a Euroliga Junior co Barça en 2016, sendo un dos xogadores en dúbida máis importantes daquel Barça. Sí, internacional por España, habitual. O absoluto, ademais. Nalgúnha das últimas ventás FIBA disputadas polo equipo de Sergio Escariola. Aí está Rafa Lisboa, Diogo Brito vai cara dentro. Atopa Romaro Gil que anota contra Tábua, 6-1-5-2. Moi ben xogado, boa circulación do equipo adestrado polo naronés Moncho López. O límite semella que polo menos tras canastra voltan a esa zona 2-3. E o balón aí de Alexander Anaitovic, Peter Popovich, Eric Vila que lanza de 4-60 e anota. Sí, pero boa pretempada de Eric Vila. As dúas posesións deste terceiro cuarto fronte a zona, 4 puntos Río Brogán, todas facendo pasar o balón por ese poste alto, que é unha das zonas principais para poder atacar unha defensa desas características. Antes xogou entre pivos, agora tiro dende liña de tiro libre e canastrón de Martín Fernández por elevación, picando taboleiro ese balón. Contra taboleiro, esa especie de bomba de Martín Fernández Carballo do de Vilagarcía de Arousa. Insiste na zona. Aí está Anaitovic que vai cara dentro, se para, lanza, falla, vaya polo seu propio rebote ofensivo, pecha ben Diogo Brito. 1 minuto 15 para chegar ao remate do terceiro cuarto. Que pase Diogo Brito cara Ignacio Rosa, tapón de Jordan Davis en primeira instancia, falla, rebote de Peter Popovich. Sí, era unha canastra importante porque proñía a Club Ourense Baloncesto a 7, volvía a deixarlle unha situación para pechar o cuarto con mellores sensacións. Vai Peter Popovich de 3, último minuto do terceiro cuarto, falla, rebote Romaro Gil. Sí, no. Sube o balón aí Martín Fernández, facendo de base o escolta Vila Garcián. Vai cara dentro, a piques de recuperar Eric Vila, pero atopa ben a Diogo Brito, boa defensa de Eric Vila. A pase cara aí, cara Romaro Gil, hai falta previa. Sí, van a dar a falta baixo igual porque está en bonus. Sí, va a ser tiros libres para Romaro Gil. É curioso porque Brito tiña unha tripla aberta na esquina, decide rexeitar esa oportunidade, despois volve ter a oportunidade de finalizar el o aro porque non ten ninguén que fixera a rotación defensiva para parar esa penetración. Dobra o balón a Gil que o seu tamaño faise grande aí preto do aro. E que falla o primeiro, 62,7% da temporada pasada. Tampouco é unha das súas maiores e mellores virtudes. Sen dúbida. O xogador de 30 anos, Romaro Gil. Dos botes, flexiona, lanza, falla, rebote que toca Ignacio Rosa, sí, nesa pelexa. Pues pareceume que tocara Eric Vila, Balón a prol do Río Brogán, así decide o trío arbitral. Alexander Anaitovic, Peter Popovich, o ex de Buduknost. Aí está Alexander Anaitovic, atopa ben a Dragan Apic. Falta de Romaro Gil. Agochándose por liña de fondo na espalda de Gil.
e xusto dá ese paso adiante para poder mellorar ángulo e recepcionar o balón, tendo toda a referencia do seu defensor perdida porque estaba ás súas costas. Gasta falta o xamaiquino, que vai coxeando lixeiramente, e debe recibir un golpe. Esperemos que non sexa nada. Vai Dragan Apic co primeiro tiro libre. Fallo primeiro, quedouse curto. 73,3% en tiros libres. Na súa estancia en Burgos, 12 partidos na ACB. 19-20. Xogando a fase final excepcional da ACB en Valencia. Semifinalista con San Pablo Burgos daquela ACB. Un San Pablo Burgos do que procede, por exemplo, o xogador do Río Brogan, Edin Atic, que agora mesmo está no banquillo. Vai Dragan Apic co segundo tiro libre. 9 arriba Río Brogan, 20 segundos 3 décimas. 3 botes. Flexiona, respira. Lanza Dragan Apic, curto. falla, curto. Rebote Diogo Brito. Quizá esa derradeira posesión deste terceiro cuarto. 16 segundos, subindo balón Rafa Lisboa, o ex de Cantabria. Balón de Diogo Brito. Novamente Rafa Lisboa entre portugueses ando xogo. Movéndose sen balón Martín Fernández Carballo e Unai Mendicote. Tamén Ignacio Rosa collo o bloqueo. Rafa Lisboa cara a Martín Fernández, que lanza contra Tabua, falla, remata o terceiro cuarto. Brogan 63, Club Ourense Baloncesto 54. 9 arriba, equipo de Lugo. Volvemos co cuarto cuarto. Sí, unha última posesión na que non consigue atopar unha solución a defensa de cambios de Río Brogan. Tiro excesivamente forzado de Martín Rodríguez. E o que falamos, un Cobo que lle está a custar máis no plano ofensivo. Quizá necesite recuperar esa mellor versión de Rafa Lisboa tamén para ter un maior control do que sucede no ataque, e que pouco a pouco tamén, pois, o nivel físico, a diferencia de categoría, vai se comezando a notar. Terra de nacer, terra de soñar, terra que te pide tempo de acordar. Déxate levar polo natural, algo que te pide volverte a topar. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Volvemos con este cuarto, segunda semifinal Copa Galicia, Básquet Coruña, que busca rival. O Río Brogan ahora mesmo gaña por 9 puntos, 6-3, 5-4, buscando o Río Brogan a súa 15ª Copa Galicia. Sería a 8ª do Club Ourense Baloncesto. Sí, un Club Ourense Baloncesto que chegou a estar -7 posesión no tramo final do terceiro período, pero non puido recurtar máis a diferenza. E o que dicíamos, importante para eles comezar ben e tentar recuperar algo máis sensacións a nivel ofensivo, porque o terceiro cuarto foi máis problemático para eles, sobre todo na construción dos lanzamentos, en atopar tiros abertos de boa porcentaxe. Está Toni Nakic como máximo anotador do partido, 15 puntos, Charlie Moore 14, 12 para Rafa Lisboa. Xogando precisamente Rafa Lisboa, quinteto de Club Ourense Baloncesto agora en pista, con Rafa Lisboa, con Diogo Brito, con Samu Rodríguez, con Unai Mendicote. Bencric lanza agora de 3, Club Ourense Baloncesto. Falta en ataque, sí. Falta en ataque de Samu Rodríguez, ahora de cargar o rebote. Empurra, E a terceira do Lagunero. Empurra claramente a Eric Vila. Outro tiro punteado de 3 puntos, segue a caer esa porcentaxe dende a longa distancia no equipo de Moncho López. Creo que teño as estatísticas a final de terceiro período. 5 de 20 en triplas, Club Ourense Baloncesto. Sí, con esta 5 de 21, bueno, bien, xa bastante por debaixo do 30%, incluso por debaixo do 25%. Está ya comenzando a lastrar porque está tirando prácticamente o mesmo de 3 que de 2. Aí está Peter Popovic, finta o pase cara Eric Vila, finalmente cara Dragan Apic, balón de Peter Popovic, Edin Atic, que finta de 3, quedan 2 segundos, perde o balón, recupera Unai Mendicote, o internacional español 3x3, botando o balón polo perfil dereito,
Abre agora Rafa Lisboa, que ten tiro liberado, lanza de 3, falla, rebote de Dragan Apic. Sí, mal tiro, non se atreveu Mendicote a buscar ese balón, a ben que correr a pista maravillosamente polo carril central e creo que chegaba con vantaxe. O mellor, claro, Mendicote non ten esa calidade no pase como para arriscar tanto. Atoparon a tripla aberta de Rafa Lisboa, pero que non está volvendo a ese camiño de acertos máis gris nesta segunda metade o Internacional luso. 1 minuto 2 segundos no cuarto, segunda falta en defensa de Club Ourense Baloncesto, ningunha do Río Brogan. Volve a pista en Mudi, o escolta, e marcha Diogo Brito Oleiro. Sí, cunha estrutura máis natural. É que Club Ourense Baloncesto ademais ten unha vantaxe, entre outras, que ten varios xogadores que poden xogar o 3 ou 4. Samu Rodríguez, Unai Mendicote, incluso Diogo Brito, aí ten polivalencia, evidentemente tamén Río Brogan noutras posicións. Invirto o xogo Río Brogan, balón para Eric Vila, que lanza de 3, tripla de Eric Vila, máis 12 Río Brogan, máxima vantaxe, 6-6, 5-4. Sí, estaba Nakic antes, agora Eric Vila castigando moito esos tiros abertos del lado de axuda. Moi afundido Samu Rodríguez, protexendo pintura, e despois ten un close out, unha distancia de recuperación defensiva que prácticamente imposible de que chegue, liberado Eric Vila non perdoa. Aí está Benkrik ao poste, levando a Dragan Apic, Rafa Lisboa, que xa leva 5 asistencias, atopa Benkrik, que vai cara dentro, lanza, que canastra de Benkrik, sí, que xogador. Esas situacións en posicións intermedias dominas ben, Manforte, 66-56, marcar unha nova máxima Río Brogan con ese máis 12, que agora neutraliza o canadense. Aí está Jordan Davis, Petar Popovic, Edin Atic, ofrécese no poste medio Dragan Apic, vai Edin Atic cara dentro, perfil esquerdo, que canastra de o ex xogador de San Pablo Burgos, internacional con Bosnia e Herzegovina. O que falamos das diferenzas físicas, situacións de un contra un, está a ter problemas nesa responsabilidade individual defensiva Cobb, Jordan Davis no terceiro cuarto un par de veces, agora Unai Mendicote tampouco pode suxeitar a Atic, e aí onde se nota un pouquiño máis a diferenza. Samu Rodríguez, pase extra cara Rafa Lisboa, que lanza Ahora de 3, sí, que tripla. A Ahora 9 sí, colócase Club Ourense Baloncesto. Circulación excelsa do equipo adestrado por Moncho López. Máis 9 Río Brogan, subindo o balón Edin Atic. Defendido por Unai Mendicote. Jordan Davis recibe. Aí está o bloqueo de Dragan Apic. Botando entre as pernas o ex do UCAM Murcia, vai cara dentro, lanza demasiado arqueado, intentando evitar a intimidación dos seus rivais. Balón de Club Ourense Baloncesto. Aí está Rafa Lisboa. Sí, un tiro moi complicado, mala selección, mala decisión de Davis. E ollo Lisboa que busca a segunda tripla. Falla, rebote Edin Atic. Sempre axudando tamén no rebote Edin Atic. Marcando Sí, xogada coa man esquerda, subindo o balón. Aí está Edin Atic. Bloqueo, no. Finta de bloqueo de Dragan Apic, vai cara dentro Petar Popovic, Sí, que anota Petar Popovic en tiro libre adicional. Cuarta de crítico que falábamos no inicio, que tentaba de duxar un chisquiño naquela publicación do Diario da Región, os problemas que ten nas recuperacións defensivas, en suxeitar a pequenos, nos desplazamentos, cando son un pouco amplios atrás. Agora Popovic non tivo ninguna dificultad para superalo, e ademais comete unha falta evitable porque aí non tiña ninguna posibilidade xa. Anota Petar Popovic o tiro libre adicional. Xogador que promediou 8,3 puntos por partido, hai 2 tempadas en Eurocup. Si, volta máxima, este máis 12, 71-59. Exacto, recibindo a Moody. Posesión do Club Ourense Baloncesto, do equipo das Burgas. Lanza de 3 a Moody, curto, rebote que toca Edin Atic, balón a prol de Club Ourense Baloncesto. Outro tiro punteado, nada sinxelo, é certo que un tirador que pode anotalos Moody, pero pouco traballado esa posesión ofensiva. Aí está Rafa Lisboa. Falta de Moore. Falta de Moore, que por certo leva 6 asistencias. Primeira falta de Brogan este derradeiro cuarto. Antes anotábase 2+1 Petar Popovic, Edgar, que en principio ven reforzar os amigables, os adestramentos. Digamos que noutro contexto sería un xogador interesante. Sí, imagino que el da mellor tamén ten outras perspectivas da temporada, habituado a xogar Euroliga e Eurocup, non sei se busca un equipo de competición europea. O certo, ainda que se escoitou algo de que porque non se podería quedar, lembremos que Brogan, plantel de 12, 4 cupos, un plantel de 13, ademais das convocatorias, obrigaría a ter un cupo máis, que non hai moito máis, salvo esa presenza de Néstor Viño, o novo xogador lucense, da canteira de Ensino, con esa colaboración puntual que tiveron en pretemporada para poder adestrar co
co equipo lucense. Que, por certo, Néstor Viño, que anotou unha canastra contra Porto, xogou 2 amigables co Río Brogan, onte rematou esa estancia en pretempada, foi homenaxeado polos seus compañeros e polo corpo técnico, foi agasallado cunha camiseta do Río Brogan, asinada e adicada por todos os seus compañeros. Eva Baikrik o tiro libre, o xogador zurdo, o versátil interior, anota o primeiro, Benkrik, o xogador de Edmonton, Canadá, 2-0-6. Lanza o segundo, falla, vai o rebote Eric Vila que o pecha, 7-1-6-0. Edin Atis subindo o balón nestas últimas xogadas. Semella que era máis falta a que lle fixeron a Eric Vila nesa Sí, pelea que agora por rebote que agora esta de Unai Mendicote. Diferente criterio. Entra en no uso bonus, das mans. Club Ourense Baloncesto a 6 minutos 24 segundos. Descansa ahora o de Portugal, Unai Mendicote, volve a pista. Protagonismo galego, Santi Paz, o xogador de Teo. Xogando Dragan Api, Charlie Moore. Está Charlie Moore, balón para Eric Vila. Vai Dragan Apis, o que tentaba facer, Sí, creo unha que xogada máis propia de Claude Riley, o ese mate cara o atrás. mellor complicou máis a finalización do que realmente a tiña, Eu creo que tamén, sí. porque o exterior que viña tentar dificultar esa situación non lle podía dificultar tanto o lanzamento, casi medio buscou protexerse co propio aro, e outra vez o que falábamos de nivel de traballo previo á recepción do balón en situación de poste baixo, que lle permite esos pivotes ou xiros sinxelos a afrontalos con vantaxe. Non necesita ser un bailarín, ser un xogador con unha cantidad de recursos moi importantes en poste, pero sempre que pode traballarse en balón previamente, mellorando o ángulo e a súa posición para cun pivote sinxelo ter o camiño hacia o aro, como nesta última situación. Fallou o segundo tiro libre de Dragan Apic, anotou o primeiro. Con problemas hoxe no tiro libre, un xogador a priori fiable nesa situación de 4.60 en estático. Balón de Benkrik, Karanen Moody. Vai invirtindo o xogo cara Samu Rodríguez, que se perfila perfecto, lanza, falla. Sí, moitas veces falamos das diferenzas, que unha das cousas que en ACB prácticamente non se perdoa son os tiros abertos, o castigar as axudas defensivas e a posición de lado feble en defensa. Este é un claro exemplo, un Club Ourense Baloncesto. Colapsa pintura, lado da axuda, Eric Vila queda totalmente aberto, Samu Rodríguez con moitísimo tempo para executar esa tripla a Pesquedo, se non é capaz de castigala. Esos tiros tamén marcan moito a diferencia de primeira FEB e equipos ACB. Totalmente, xa o dicía Moncho López onte na previa. Aí está Benkrik, Anen Moody, cara Benkrik, que lanza de 3, falla, rebote para Ignacio Rosa. Balón dividido que chega Peter Popovich, que é un base bastante físico. Venga, asistencia de Charlie Moore a séptima, cara Jordan Saco que anota. Excelente con goles correndo a pista, chegando antes que ninguén, gañando aquí que nese duelo particular de transición defensiva, transición ofensiva, tempo morto. Máis 14 Río Brogan, 5 minutos 31 segundos para rematar o cuarto, quizáis o partido. Brogan 74, Club Ourense Baloncesto 60, pide tempo morto Moncho López a prol de Club Ourense Baloncesto. Terra de lecer, terra de soñar, terra que te pide tempo de acordar. Déxate levar polo natural, algo que te pide volverte a topar. Seguimos na canle de YouTube da Federación Galega Baloncesto, segunda semifinal Copa Galicia. Espera rival Básquet Coruña, equipo adestrado por Diego Epifanio. 7-4, 6-0, máxima vantaxe pro do Río Brogan, máis 14, 5 minutos 31 segundos para rematar o cuarto, e quizáis o partido. Pazos Deportes de Lugo, segunda Copa Galicia consecutiva organizada pola Asociación Xuvenil Sagrado Corazón. Obradoiro, vixente campeón, non poderá revalidar o título. Será finalista Básquet Coruña. Así a todo Monbús, Obradoiro completando un auténtico partidazo na primeira semifinal. Do mesmo xeito que está a facer outro equipo de primeira FEB, como é o caso de Club Ourense Baloncesto. Sí, un Club Ourense Baloncesto
que se non me fallan as contas leva 23 puntos anotados na segunda metade, 23 puntos en prácticamente 25 minutos. É o que estábamos a comentar, a caída da produción ofensiva, a dificultade de xerar bons tiros. Evidentemente o crecemento no partido a nivel defensivo de Río Brogan, impoñendo o seu maior talento e capacidade física. Javi López Santana, dende moi lonxe. Sí. Vai o rebote Samu Rodríguez e hai falta de Peter Popovic. E a cuarta do Río Brogan, que entra en bonus a 5 minutos e 18 segundos. E a segunda, Rox de Budugnost. Balón de Anemudi, defendido por Peter Popovic. Va Anemudi, toca o balón Jordan Sacco, esvara Romaro Gil, balón de Charlie Murcadingatic, pase extra, cara Eric Vila e falta. Sí, excelente, correndo a pista Río Brogan, ocupando perfectamente todos os carriles. E despois moi xeneroso Atis, porque tiña a bandexa perfectamente el, e quiso darlle o agasallo a Eric Vila. Para min a principal virtude de Dingatic é ese pase extra, Edgar. A capacidade que ten para ese pase extra. Porque moi pouco egoísta, altruista no seu xogo, el coñece perfectamente o rol no que pode dar un mellor rendemento, nunca vai ser un xogador protagonista, un primeiro espada en ataque, pero estos pequenos detalles dun rebote, unha acción defensiva, equilibrar o quinteto onde pode xuntarse con dous anotadores sabendo que el non vai a reclamar o balón en ningún momento, son cosas que a nivel pegamento, a nivel estructura, pois sempre axuda. Fallou os dous tiros libres Eric Vila. Vaya mate de Romaro Gil, asistencia Samu Rodríguez, mate de Romaro Gil con seus 2-18, incluso aplaudida esta acción pola afección do Río Brogan, amosando a súa deportividade. Espectacular. E o seu coñecemento do baloncesto. Espectacular acción e probablemente o que falamos da construcción de atopar boas situacións ofensivas a mellor de toda a segunda metade a prol dos de Moncho López. Fallou antes eses dous tiros libres Eric Vila, sendo un xogador moi fiable, 79,8% en 66 partidos na ACB, o primeiro co Barça, os 65 restantes con seu equipo da súa cidade natal de Básquet Girona. Aí están en Moody, 7-4-6-2, balón para Romaro Gil, apártase literalmente Charlie Moore, 0-4 de parcial para Club Ourense Baloncesto, detén o partido Belko Mersis, que incluso entra na pista, 7-4-6-4, 4 minutos 18 segundos para rematar o cuarto. Imagino que non queren que perde intensidade, outra situación de chegar xogando, bloqueo directo, esta vez ca esquina desocupada, o último xogador do lado contrario, Moore ante Gil imparable. Terra de nacer, terra de soñar, terra que te pide tempo de acordar. Déxate levar polo natural, algo que te pide volverte a topar. Seguimos coa retransmisión, canle de YouTube da Federación Galega Baloncesto, segunda semifinal, Copa Galicia, Río Brogan 7-4, Club Ourense Baloncesto 64. 4 minutos 18 segundos para rematar o cuarto e quizáis ou non o partido. Sí, veremos agora que encadea dúas boas situacións Club Ourense Baloncesto, se pode engancharse outra vez e aumentar este parcial positivo que comezan, pero o parón de Mersic estaba claro que para non relaxarse, para volver, eu creo que a recolocar e a ordear certas ideas, sobre todo a nivel defensivo, para non permitir esas situacións preto do aro, sin oposición ou además unha vantaxe creada moi clara polo rival. Estamos coa reanudación do xogo, balón de Charlie Moore cara a Peter Popovic, xogando con dous bases ao Río Brogan. Perda do Río Brogan, pero non chegou Javi López Santana, 20 partidos en ACB con Gran Canaria, segunda tempada en Ourense, o palmense Javi López Santana. Vai sacar Peter Popovic, ofrécese Jordan Sacco, que é o que recibe, balón para Toni Nakic, balón para Charlie Moore, bloqueo de Jordan Sacco, Peter Popovic, Charlie Moore con subida a metade da posesión, invierte o balón cara Peter Popovic, que lanza de 3, falla, rebote, para o de Teo, para un galego, para Santi Paz. Subindo o balón Javi López Santana, entramos nos últimos 4 minutos, no último décimo de partido. Aí está Rafa Lisboa, Samu Rodríguez a piques de esvarar, mantén o balón no seu poder, atopa Romaro Gil,
No perímetro, Romaro Gil, aí está Javi López Santana protexendo co corpo, aí 2x2 lateral, hai un 2x1 defensivo do Río Brogan, chega o balón, así a todo a Romaro Gil que vai ter tiros libres. Excelente defensa, 23 segundos de Río Brogan, impedindo progresar o aro os homes de Cole, obrigándose a xogar moi longe, incluso salindo super agresivo. Jordan Sajo prácticamente o 2 contra 1, levando pouco máis que a media pista a Javi López, que foi quen de soltar ese pase que as mans de Romaro Gil fixeron bo, e a partir de aí chegaban recuperando en defensa con mal control do corpo, contacto, pero o xamaiquino volve a errar dende o 4.60. Láyase por ese primeiro erro, sí. Primeiro erro desta quenda. Un bote, flexiona e lanza Romaro Gil, falla, rebote a Aranitovic. Creo que errou os últimos 4 tiros libres sí. que dispuxo Romaro Gil. 62% a tempada pasada de efectividade dende o 4.60 na Levo Euro 23-24. Ofrécese Toni Nakis, ha estado el Dubrovnik. Balón de Sibenik, perdón, non de Dubrovnik. Balón de Charlie Moore. Botando balón baixiño, abre, perfecto. Cara a Alexander Aranitovic, que lanza de 3. Falla, rebote Samu Rodríguez. Sí, era un bo tiro, outra vez insistindo en esa situación de bloqueo, rebloqueo central, ata que aparece esa penetración para atraer axuda defensiva. Samu Rodríguez abrindo ben cara a Rafa Lisboa, que lanza de 3 a 7. Club Ourense Baloncesto 7-4-6-7. Tivo un máis 14, lembremos, sí. Apenas minuto e medio atrás Río Brogan. Competindo un primeira FEB como o Club Ourense Baloncesto, un histórico do noso baloncesto, do baloncesto galego, canle YouTube da Federación Galega de Baloncesto, Copa Galicia. Aí está Jordan Davis, atopa Jordan Saco, perde, 2-1. Aí Javi López, se para, temporiza, topa Samu Rodríguez, outro canario, lanza Javi López, falla, rebote para Romaro Gil, que recibe, lanza, falla, rebote Jordan Davis. Sí, non pode estar moi contento nin que a transición defensiva, nin que despois que os rebotes ese Gil prácticamente o último en chegar a esa posición de ataque que o leve, pero non puido anotar esa segunda oportunidade. Aí lanza Charlie Moore, canastra importante, 7-6-6-7. Tempo morto en pista, solicita Club Ourense Baloncesto. Con esa defensa, con Gil moi afundido, e sin actividade de mans, non pode recuperar tampouco o exterior de Cobb. Toda a media distancia queda disponible para Moore, que anota e dalle un chisquiño máis de oxígeno a Río Brogan para o partido Moncho López. A 2 minutos 4 segundos para rematar o cuarto, quizáis o partido 7-6-6-7. Aí vemos o tempo morto de Club Ourense Baloncesto. E aí o do Río Brogan. Si, falaba dese máis 14, foi un 74-60 con 5-31 por xogar. E o parcial 0-7 que tivo o Club Ourense Baloncesto rachado agora con esa canastra de Charlie Moore. Pazo dos Deportes de Lugo, segunda semifinal, Copa Galicia, final será o domingo a 6 da tarde no Pazo dos Deportes de Lugo. Xa saben, Darrun Hilliard, que non xogou dende o comezo do partido por un golpe no... Non sei se no nariz ou realmente no beizo, creo que no nariz, está no Hospital Polusa, un pequeno mareo, esperemos que non sexa nada. Sí, EJ ONU falábamos que apenas 2 minutos e medio no partido para el hoxe, e semella, salvo que cambie moito a idea no que queda de último cuarto, que tampouco vai a voltar a pista. Non ten pinta, recibe Samu Rodríguez, balón para Rafa Lisboa, ofrécese Bencri que colle o bloqueo. Aí Rafa Lisboa, balón para Anem Moody, entre exteriores movendo Club Ourense Baloncesto. Anem Moody, cara Bencri, boa man de Alexander Aranitovic, boa actividade defensiva, balón para Club Ourense Baloncesto. Buscaban outra situación de spin pick and roll, o bloqueo directo co cego sobre a continuación, pero agora sí, ben defendido a comunicación de Río Brogan. 3,8 segundos no reloxo de posesión, queda Jacob. E publicou un chío Darrun Hilliard, hai uns minutiños, un emoticono de enfado. Aí está Samu Rodríguez collendo rebote ofensivo. Anem Moody que lanza, falla, rebote de Samu Rodríguez. Balón de Rafa Lisboa a Bencri. Diogo Brito, que pase extra fantástico para Anem Moody, que lanza de 3, falla, máis 9 Río Brogan, un minuto e medio. Non está Moody atinado dentro da longa distancia, ata 3 triplas nesta secuencia ofensiva
aproveitando os rebotes de ataque que conseguiron os seus compañeiros. 7-6, 6-7 máis 9, Río Brogan en posesión. Aí está Charlie Moore. Alexander Anitovic lanza de 3, curto, rebote Diogo Brito. Recupera Alexander Anitovic e 1-0 de Jordan Davis que falla. E Faltou aí forza, Sí, o que perdeu un chisco a referencia, por eso se quedou curta a bandexa, pero ollo porque agora hai falta, bonus, reloxo parado, porque é a terceira de Anitovic, podería poñerse Club Ourense Baloncesto a 7, e bueno, por que non seguir peleando o partido, difícil, pero unha boa defensa e outro ataque con éxito, e tería outra vez en 2 posesións. Ese emoticono que publicou Darun Hilliard con esa cara de enfado, digamos que semellando que di palabrotas, non, digamos. A 8 colócase Club Ourense Baloncesto despois deste primeiro tiro libre anotado polo ex de Lleida, Diogo Brito, xogador luso aleiro de Poboado Barsín. Vai co segundo tiro libre. Ascenso con Lleida neste 2024 ACB, anota o segundo, 6-7, 6-6-9. máis 7 Río Brogan, menos 7 Club Ourense Baloncesto. Sí, defensa eu creo que chave para seguir apurando todas as opcións COB neste encontro. Teñen que parar o ataque de Río Brogan. Aí está Charlie Moore marcando xogada coa man dereita, vai o bloqueo Jordan Saco, collo Charlie Moore pola dereita, abre triangulando con Alexander Anitovic que vai cara dentro, lanza curto, rebote Diogo Brito, 40 segundos, menos 7 Club Ourense Baloncesto, máis 7 Río Brogan, Diogo Brito, cara Rafa Lisboa. Aí está o bloqueo de Bencri, collo Rafa Lisboa pola esquerda, abre cara a Moody, cara escolta, aí abre cara Bencri que lanza lateralizado, falla, rebote para Jordan Saco, balón para Jordan Davis, 22 segundos, xogando en campo contrario, máis 7 o equipo de Lugo, temporizando Jordan Davis, balón para Charlie Moore, non fai falta, polo de agora Club Ourense Baloncesto, Charlie Moore. Creo que Moncho López estaba dicindo que non quería falta, quería que o partido rematase prácticamente neste ataque de Río Brogan, pero Moody finalmente gasta tiros libres, haberá un último ataque a prol do COP. Vai lanzar agora os tiros libres o Río Brogan. Vai Charlie Moore co primeiro. Un xogador moi fiable dende ese 4.60. 8 segundos, 6 décimas, lanza o primeiro, anota 7-7, 6-9, máis 8 Río Brogan. Se todo vai ben, haberá pospartido. Aí está Charlie Moore co segundo, 7-7, 6-9, máis 8, Río Brogan. Lanza e anota Charlie Moore, 7-8, 6-9. Vai acabar aquí o partido, vai acabar o partido con 7-8, 6-9, o Brogan finalista. Baixamos a pé de pista. A final desta Copa Galicia 2024 queda pechada. Río Brogan, Leima Coruña, os equipos que disputarán a próxima Liga CB, a próxima Liga Endesa, terán o domingo a oportunidade de pelexar por un novo trofeo. Sería o segundo que chegaría as britinas do Leima Básquet Coruña. A 15ª busca o Río Brogan. Agardamos agora que Millán chegue a pista para entrevistar a algún dos protagonistas deste partido. Cando teñamos a estatística oficial o peche de encontro repasarémola mentras temos disponibles as entrevistas. Sí, xa está Millán preto do banco do COP, creo que para falar con Moncho López, así é. Millán, cando queiras.
Estamos na canle de YouTube da Federación Galega de Baloncesto, neste caso con Moncho López, primeiro xogador do Club Ourense Baloncesto. Hola Moncho, boa noite. Hola, boa noite. Cal é a tua análise do partido? Bueno, penso que na primeira parte temos 8 perdas de balón que non nos permiten chegar con boas sensacións ao intervalo, ao descanso, non? Podíamos estar máis próximos, equilibrios. A última, que nos permitiría empatar, me parece que a 39, damos unha bandexa. E me parece que arrastramos esas sensacións no inicio do terceiro cuarto, que é o noso peor momento. Terceiro cuarto, o Breogán realmente nos supera en ritmo, en rebote, e a partir de aí xa vamos todo o partido por detrás. Te daslle bastante importancia a esa reacción, cos problemas no terceiro cuarto, competir ata o final co que dicías onte na previa, con esa diferencia de categoría que hai. Sí, o equipo competiu sempre, non? E gañamos o primeiro cuarto, empatamos o último, estando 12 puntos abaixo, seguimos traballando. Me parece que nese sentido estamos ben, pero bueno, nos costou. Breogán ten un xogo de posesións largas, con un ritmo máis pausado que o noso, que tamén nos, sobre todo cando están gañando por 12, 14 puntos, dalles, digamos que unha capacidade de controlar o marcador na que nós non estamos ben. E cando eles estiran tanto posesión, pues defendemos mal últimas situacións de closado, de un contra un, pero bueno, seguir traballando. En que punto de evolución do equipo está nesta pretempada, con 5 partidos, 4 deles oficiais? Bueno, estamos preparados, como todos, imagino, para empezar a tempada. A mí me gustaría, obviamente, ter pues, un poquinho máis de bagaxe en táctica, me gustaría ter conseguido unha vitoria en estes 2 partidos que se competiu contra o Breogán e contra o Obradoiro, por exemplo. Os partidos de Copa España, Le Prata, serviron para rodar xogadores, para probar cousas, pero digamos que non foi a pretempada deseñada por nós, a ideal, non? Todos os adestradores estamos dicindo o mesmo. E por outro lado, na túa volta a Galicia, Festa do Baloncesto Galego, Copa Galicia, como te sentiches máis aló do estrictamente táctico? Ben, estou gostando de estar en Ourense, realmente é un clube que os directivos, o Consello, está moi comprometido con os seus obxectivos, traballan moitísimo, construímos un plantel de xogadores que realmente é divertido traballar con eles, o día a día é bon, e estou contento de estar aquí, por suposto. E por último, xa che facía a mesma pregunta na Radio Galega, pero que valoración faz dos 2 galegos, tanto de Santi Paz como de Martín Fernández Carballo, que ademais están a xogar a moi bo nivel, Moncho? Sí, están xogando ben, hoxe delles poucos minutos, especialmente a Martín. Bueno, difícil, temos máis xogadores, hoxe Brito ocupou minutos na posición de 2, por tanto, eso repercutiu nos minutos de Martín. Santi saiu de titular, non é anecdótico, me parece que está traballando para ter ese papel máis que o 5 inicial en básquet, sabedes que é un pouco irrelevante, pero Santi ten unhas características físicas e técnicas que me motivan a darlle este protagonismo de inicio en outros partidos. Moncho López, primeiro estado do Club Ourense Baloncesto, moitísimas gracias, rebenvido a Galicia, rebenvido a Ourense, rebenvido tamén a Lugo. Moitas gracias. As verbas aí de Moncho López, primeiro estado do Club Ourense Baloncesto. Rematamos aquí a retransmisión desta segunda semifinal da Copa Galicia. Gañou Breogán Básquet Coruña, final o domingo a 6. Saúdos de quen narrou, de quen falou Millán Gómez, cos comentarios de Edgar Paz, canle YouTube da Federación Galega de Baloncesto.